De puta madre. Estamos. Bo día, comenzamos o pleno. Señor secretario, ten a palabra. Señor secretario, ten a Bo día. palabra. A orden do día da sesión plenaria de hoxe, que venres 26 de abril de 2019, 10 horas, e a aprobación se procede a acta sesión anterior. A acta, como pone a sesión anterior, non é anterior exactamente porque non está feita de marzo, é de febrero, o 22 de febrero de 2019, a sesión ordinaria. Algún comentario? Sí, porque a acta da sesión anterior porque non está feita, porque dice que non está feita. Porque non está feita porque non disponemos de medios materiales ni persoais para cometer todo. Entón, a que votamos cal é? O 22 de febrero, remitiuse a todos. Vale, vale. De acordo. Sigamos. Bueno, hai que votar. Votos a favor? Seguinte. Punto número 2. Relación de decretos da Alcaldía. O señor alcalde presidente dá conta da relación de resoluciones que dictou dentro a data da anterior convocatoria de marzo ata a data da convocatoria que foi este martes de abril. Quedan enterados, están no expediente dos decretos e poden obter copia. Vale. Continuamos. Punto número 3. Expediente de modificación de crédito. Crédito extraordinario, subvención nominativa a Xuncoga SCL. Eso, Manolo. Bos días. Nada, trátase dunha modificación de crédito para conceder unha subvención nominativa a Xuncoga de 10.000 euros. Estamos nun concello no que as explotacións gandeiras son moitas e iso implica un traballo de 24 horas 7 días á semana. Entonces, este sistema de sustitución é moi bo porque para que eles poidan ter un pouco de vida social e familiar e, por outro lado, permitirlle que teñan vacacións ou un día de lecer. Entonces, por eso, a proposta de conceder esta subvención nominativa. Alguna intervención? Sí. Ben, ainda que neste punto estamos de acordo, o que quero é manifestar por parte do Grupo Popular a forma que ten o Goberno de traer as cousas, xa que neste pleno o 90% dos asuntos veñen fora do orden do día. Ese é un auténtico escándalo. Xa non os que veñen propiamente ao pleno, senón que os que viñeron ás comisións informativas viñeron fora do orden do día. Nin se convocaron as comisións informativas todas. E logo métenos con calzador, algunhas por delas onte, outras antes de onte, algo que entendemos que non é de recibo. Cando nós ainda non temos ahora mesmo a liquidación e pretenden que nos traguemos o que ustedes nos poñen aí como se tuviéramos que confiar en vostedes, que saben que polo menos teñen que nos dar a documentación mínima. Por tanto, eu quero manifestar o noso rexeitamento a que a forma de traballar por parte do Goberno de la LIN con respecto aos plenos é o que nos furtan para o debate ou non ter a documentación necesaria ou tela o último día, a última hora, no último minuto, que non podemos nin vela, como despois veremos nalgúns expedientes que veñen fora do orden do día. Eu entendo que a oposición, pois no caso concreto de la LIN, donde entre o concelleiro non escrito e o Partido Popular sumamos maioría absoluta, a deferencia que teñen que ter connosco mínima será
que nos den os expedientes en tempo e forma para poderlos estudiar, para poder velos e non enterarnos aquí na hora. Por lo tanto, este é un dos máis que veu fora do orden do día e que, inda que estemos de acordo con el, quero facer esa puntualización. Nos vamos votar a favor. Votos a favor. Seguinte punto. Punto número 4. Expediente de modificación de créditos, crédito extraordinario, cofinanciamiento de escolas infantiles 2018, expediente 1758. Adiante. Vale, contestando yo o punto anterior no que eso o señor interventor nas comisións explicou o motivo de por que viñan tantos temas por urxencia, que viña ocasionado por vacacións dos técnicos ás que teñen dereito e porque temos unha persoa de baixa. Entonces, chegaron ás comisións informativas e por parte da intervención deste Concello sempre se mostra con actitud colaborativa e adelántanse os expedientes por correo. Entonces creo que ese tirón de orellas está totalmente fora de lugar. Polo que respecta ao punto que imos a tratar, esta modificación de crédito é necesaria porque non hai cartos na partida para poder facernos cargo da cofinanciación a que estamos obligados nas escolas infantís. Entonces, sería por un importe de 112.500 euros que permitiría liquidar o ano 2018. O Concello, cada neno que vai á gardería, custalle 900 euros por praza e ano e veu habendo unha media de 116 usuarios, polo que traemos esta modificación ao pleno. Se hai algún comentario? Entendo que... Bos días. Efectivamente, estamos de acordo na tramitación deste expediente porque é o que realmente o Concello lle toca de aportar. O que si non compartimos é que teña que ser esta modificación de crédito neste momento porque é ben sabido que o Concello ten que facer esa aportación. Tampouco estamos de acordo que a situación de semiabandono que teñen as dúas escolas infantís que temos en Lalín. Tivemos moitas queixas de pais nais de cativos que están ali porque non se comprende que sendo unhas instalacións a donde acuden, onde os seus usuarios son nenos de curta idade, se manteñan ao longo de todos estes anos goteiras, humidades e un pouco de todo. É un tema que xa tratamos en anteriores plenos aquí. Vostedes sempre afirmaron que estas obras se iban a cometer no verán, no cal estábamos de acordo, porque aproveitando o mes de vacacións no mes de agosto e para non interrumpir nin causar ningún dano, nin evitar calquer accidente ali, compartíamos eso. Pasou o mes de agosto e non se levaron a cabo esas obras e se non se acometeron estes últimos días, dudamos que as fixeran ou que as vayan a facer. É incrible que sigan dicindo que teñen cartos, que sobran cartos e que se deba a boa gestión. O que se debe é a esa situación de mirar para outro lado e que as cousas vayan correndo. O tema que se traen aquí, perfectamente entenderemos que son dous temas diferentes, pero que redundan no mesmo sitio, que son as escolas infantís, nos nenos e nas familias que ali están. O noso voto é a favor. Bueno, entendo o voto a favor, evidentemente, porque non pode ser de outro xeito, porque a Xunta de Galicia é un copago que temos que facer, pero tamén quería dicir unha cousa, Paz. Os investimentos polos convenios existentes entre a Xunta de Galicia e o Concello de Lalín no relativo ás garderías, todos os investimentos son responsabilidade da Consellería. Os mantementos e os consumos, os gastos de consumo, son responsabilidade deste Concello. A pesar diso, este Concello fai investimentos na gardería que logo trata de traerlle a Consellería. Nestes mesmos días estáse reparando unha das salas e, ademais, había unhas sinaturas onde se pedían uns estores para o patio cuberto da gardería do polígono que tamén se van colocar nestes días. Acabase de facer un contrato hai pouco. Quero dicir que é continuo
o que gasta este Concello nesas garderías, no seu mantemento, e é certo que hai que facer unhas obras, pero que é moi chamativo, e chama moita atención, é que a gardería do Pontiñas, di vostede que ten goteiras. Eu quería lle preguntar desde cando, porque non houbo nunca na historia da gardería do Pontiñas que non houbera goteiras. E estaban vostedes aquí e había goteiras. Cambiamos unhas cubertas dos cubículos exteriores, hai deixo da velas, pero sigue habendo noutras zonas. Ese edificio, desde logo, desde o principio, tuvo esas goteiras. A cometelo no verán pasado, pois non deu tempo, porque votamos unha modificación de crédito de remanentes e votouse entre idas e vidas no mes de xullo, co cual non deu tempo e farase este verán. Desde logo que se fará este verán, supoño, con outras obras que estaban comprometidas, como pode ser o arranxo da pista do pabellón, ese arranxo de garderías, e seguramente a pista coberta ou o patio coberto do Golmar. Pero quero dicir que hai unha responsabilidade tamén da Xunta de Galicia nestes investimentos, é dicir, nese copago que temos establecido, donde nós pagamos un tercio do que costa a cada plaza, tamén pon que os investimentos son parte da Xunta de Galicia. Nós temos que facer conservación, mantemento e gasto de consumo. Simplemente aclarar iso. Sí, por alusións teño que decirlle que efectivamente comparto a súa... Voulle dar a palabra por alusións. Vale, gracias. Efectivamente comparto a súa exposición, pero quedoulle por engadir. A vostedes o que tiñan que facer ante a Xunta de Galicia, concretamente ante o Consorcio, era simplemente presentar un orzamento das obras que tiñan que acometer. A Xunta de Galicia, o Consorcio, iba a dar o visto bo, e iso vostede o sabe. Vostedes solamente tiñan que adiantar os cartos, que a Xunta de Galicia despois yo iba a detraer nesta aportación que ahora mismo estamos aprobando o que ustedes teñen que facer. O sea que era querer, era vontade, nada máis, e poñerse a facer as obras. E benvido que chegue o verán do 2019, que sí, sin dúbida, se farán esas obras o máis axiña posible. Que hai goteiras, efectivamente, os edificios hai que mantelos continuamente. Se hai goteiras ou os arranxos, non hai que esperar a que medren. Hai que facelos cando aparecen e susanalos con menor custe de que cando avanzan, que ao mellor xa hai que cambiar a coberta por completo. Votamos. Votos a favor. Seguinte punto. Bueno, pois esta modificación orzamentaria por importe de 78.650,73 irá para dotar de crédito complementario ás partidas de servicio de axuda no fogar para os dependentes e para os non dependentes e para os dependentes. Con esta modificación, o que se pretende é que a empresa poida asumir o custo que a firma do contrato non estaba previsto da modificación do salario mínimo interprofesional. É dicir, buscamos que esta empresa teña un equilibrio económico e, polo tanto, que se poida salvar este contrato para poder prestando o servicio, xa que se atende a un colectivo moi sensible que temos a obriga de intentar, por todos os medios legales, intentar salvar o contrato e que estas persoas sigan tendo servicio. Alguna intervención? Desde o Partido Popular, como non podía ser de outro xeito, e como xa vimos dicindo, e por coherencia, sí que vamos a apoiar esta proposta, porque queremos que se garanta a continuidade do servicio nas mellores condicións, tanto para os usuarios como para a empresa. Queremos que as traballadores e traballadoras desta empresa reciban a remuneración que lle corresponde e que lle marca a lei, e que non sexan elas as propias traballadoras as que se fagan cargo das malas formas, da mala praxis de traballar de outras persoas. Partimos de que tanto o servicio de libre concurrencia como de dependencia afecta a moitas familias do noso concello. Nós xa o advertimos cando sacaron o prego de condicións que era un prezo moi xusto, xa o advertimos.
Tamén advertimos que non podía repercutir na calidade do servicio e que se precisaba que se fixera un seguimento de como se estaba a prestar o servicio. Estamos plenamente convencidos que se as propias traballadoras e a propia empresa non fixeran un pouco de barullo como podemos ver, incluso un pouco feo as formas que desde a propia responsable da empresa e o propio responsable político desta área chegaron a enzarzarse, seguramente que isto hoxe non chegaría aquí. Tamén é triste haber escoitado nas comisións informativas e é moi digno que ustedes pidan os informes externos que consideren oportunos, pero é un pouco, xa non sei como calificalo, porque me indigna, de verdade, que non se teñan en conta as propias traballadoras responsables deste servicio na área de servicios sociais, a propia responsable deste servicio, e que non se lle pida opinión, que non participe neste cálculo, bueno, o que ustedes lle queiran chamar. Houbo traballadoras desa área de servicios sociais que non coñecían o que se estaba facendo. Non coñecían este problema, non coñecían nin que hoxe viña a pleno esta modificación. Consideran vostedes que a responsable que leva este servicio se teña que enterar pola prensa do que estaba pasando? Estamos acostumados a que nos digan que a xente está de vacacións, que non dan feito, pero hai traballadoras moi profesionais que sí que estarían dispostas a facelo, pero, bueno, fan ben. O que lle decimos é que a resolución deste problema chega tarde. Isto ven desde esa modificación do salario mínimo que era do 1 de xaneiro deste ano. Estamos a 26 de abril. Pasaron varios meses de dificultades, de dúbidas. As propias traballadoras iban a traballar e non sabían que lles iba a esperar a final de mes, non sabían se o servicio iba a continuar. É certo que se estaba traballando e están traballando con un colectivo de persoas tan en situacións difíciles, en situacións de que ao mellor non teñen persoas na casa que os poida atender. E parecía que estaban mirando a ver se se solucionaba solo o problema. Como as cousas por arte de magia non se solucionan, pero ustedes deben de pensar que sí, que se soluciona. Chega este momento, quizá o momento último pleno, e o traen porque a vía xa non queda outra. Solamente recordarlle dúas cousas, que por favor o plego de condicións que están a preparar, que nos dixeron xa que estaban elaborando ese plego en previsión do que este contrato remata en setembro, que artellen as medidas necesarias e que o fagan nunhas condicións que non poña en límite o contrato nin a prestación do mismo, e que se poida en setiembre que remata, que se poida continuar nunhas condicións óptimas de calidade de servicio. Bueno, varias cousas, Paz. Primeiro, a rezar o apoio a esta modificación de crédito. Pero a min chama moito a atención que ti recoñezas aquí nun pleno que unha traballadora municipal te di a ti que non se conta con ela nun expediente no que ela está presente e no que se teñen reunións para sacar isto adiante. Digo o número de expediente e enseñoche agora quen está nese expediente. É o 1123 e podes ver toda a xente que está ali, incluída a responsable do contrato, que esa persona. Si, entendo que me estás dicindo que unha persoa do Servicio de Benestar Social, unha traballadora social, che dixo a ti que non estaba participando no expediente. Entendo eso? Das miñas palabras non pode decir que eu pronunciei que a mí me digan. Eu no expediente que me aporta e no que vostede dice é unha técnica de intervención a que elabora esta proposta. Ademais,
Non é a técnica de intervención, a técnica de nóminas que é a que sabe de salarios. É a documentación que temos, pero a que sabe de é a salarios. documentación Eu que temos no expediente. Bueno, pero se me deixa falar, vou dicir unha cousa. Non Señora malinterprete. concelleira, non ten a palabra respecto a... Ahora déixeme falar a mí. Eu con esa técnica responsable do contrato pasei reunido por menos 3 ou 4 horas no seu despacho picando unha por unha a documentación de Calaurea, comprobando unha por unha si esas persoas eran as que prestaban ou non o contrato. Eso fixémolo. Por lo tanto, desmentir en primeiro lugar eso. Mire, por sorte, este Concello actuou moi rapidamente neste asunto. Vostede di que é lento, pero totalmente ao contrario, moi rápido, porque dígame un só Concello de España que os hai con este mesmo problema que o resolvera. Forcarei. Non, digo, non só falo do SAF, falo deste problema dos subidos ao salario mínimo e as concesións administrativas, os contratos administrativos que teñen os concellos. O único de España a día de hoxe que fixo unha modificación do precio do contrato basado nos informes, por certo, un informe xurídico que todos aprobamos aquí en anterior pleno, que era o que abría a porta, un informe moi ben redactado e consistente, que é o que permite que poidamos facer esta modificación. Como este é un territorio ignoto no administrativo, porque hai unha nova lei de contratos, este contrato viño do anterior, hai un cambio no salario mínimo interprofesional que é verdade que é elevado e que cambia moito as condicións de execución de moitos dos contratos, buscouse unha saída e non era unha saída fácil, porque está claro que a administración non pode ceder ás presións dunha empresa que di no, eu perdo cartos porque me subiron e teño que pagar as traballadoras. Claro que hai que pagar as traballadoras, por certo, que non quedaron sin cobrar nunca, porque como vostede sabe, e vostede tamén facía no meu lugar, porque os dous fixemos o mesmo, a primeira factura que se trata de pagar neste Concello é a factura do SAF, polas cuestións inherentes a que hai moitas traballadoras detrás que queren cobrar, que teñen que cobrar. E todas cobraron puntualmente, e todas estas facturas se están cobrando puntualmente. Por tanto, non se pode dicir que Calaurea non recibirá cartos, porque evidentemente recibía máis de 40.000 euros ao mes. O que buscamos aquí é unha solución evidentemente transitoria ata que salga o novo contrato para poder establecer un sistema para poder pagar ese exceso de salario. Por certo, salario dignamente subido, porque por sorte esas traballadoras, veciñas todas de Lalín, algún veciño, pois era ben triste que cobraran as nóminas que cobraran e por lo menos agora teñen unhas nóminas que podemos falar de dignidade. E houbo que falar cunha técnica de nóminas, porque claro, eu, se teño que pedir un informe de nóminas, a que mellor eu podo pedir é a técnica que fai as nóminas do Concello. E por eso se lle pide a ela, que ademais ten que falar cunha asesoría externa porque había moitísimos cálculos que facer. E, sobre todo, establecer un método xusto, que fora xusto para o Concello, para a empresa, e que non supoña un céntimo máis do que ten que pagar o Concello, porque tamén estamos falando de cartos públicos. E aparte eu sei que nesto vostede máis eu estamos de acordo. Mire, vostede dime que eu me enzarcei con unha persoa responsable dun contrato, eu non me enzarcei. A min atacárome, eu sempre estuve moi calado neste tema, só me reunía coas traballadoras e non facía nin notas nin roldas de prensa. Vostede estuvo comigo nunha reunión coas traballadoras incluso, e desde ali nós non fixemos ninguna declaración, nin vostede nin eu, cousa que tamén agradezo, e buscamos unha solución calada po problema. E eu creo que unha solución que foi bastante rápida e que estou convencido que nos van pedir a tramitación destes expedientes de outros concellos, porque houve que buscar unha solución que non era absolutamente nada fácil. De todos xeitos, eu agradezo o apoio e tamén lle avanzo que sí, que estamos traballando no novo plego, no novo contrato, que está feito o 95%, pero estou esperando que precisamente me digan os servicios técnicos cal é o precio no que debe salir.
porque iso é moi importante. E levo, pois, 3 semanas esperando que me digan cal é o prezo no que debo salir por un informe deses. Estou esperando porque tamén me din que son cálculos complexos. Estou de acordo con vostede, e o sabe, en que este contrato saleu cun prezo moi baixo. Saleu cun prezo moi baixo. E eu quise non sacar cun precio máis elevado, pero a anterior lei de contratos decía que o que importaba era a eficiencia da administración, é dicir, pagar menos polo mesmo servicio, e ademais a anterior interventora facía forza ante iso, decía que ese era o espírito da lei, e decía que se sacaba este precio e que se non villa ninguén, pois habería que aumentalo, pero sacouse este precio e apareceron dúas empresas. Por lo tanto, tamén as empresas teñen que ter a responsabilidade de, cando aceptan un precio, leválo a cabo. E iso foi o que pasou. É dicir, esta empresa aceptou este prezo. Eu entendo que o seguinte precio vai ser bastante máis elevado, bastante máis. Fixemos unha consulta ao mercado, solo contestou unha empresa, que por certo é a mesma concesionaria, pero desde logo este precio vai ter que ser máis elevado. Xa adianto que pode ser un dos contratos máis elevados en canto a custe económico deste Concello, por riba de contratos como do Liso, vale? Decir, que vai estar moi por riba. Por que? Porque aumentará pois entre un 20 ou un 30% o prezo hora. Tamén lle digo que está ese prego rematado, salvo eso, está todo rematado. Está todo rematado. Por lo tanto, entendo que no mes de setembro, pois, quen este aquí ou antes, poderánse facer os trámites. Eu quería que tamén, é dicir, ademais desta modificación de crédito, ven por ausencia unha proposta do concelleiro para que se aproben a posibilidade de que a Xunta de Goberno pois, posteriormente aprobe estes pagos, porque vamos a estar un período de 2 meses onde non vai haber plenos, e este é un contrato de pleno. Entonces, si non lles importa debatir isto, deixámoslo para o final a parte de urxencia. Nada máis. Estamos? Sí, eu decir que estou de acordo con o movimento. Perdón, estou falando coa concelleira. Sí, estamos. Gracias, señor Cruz. Sí, que estou de acordo co Goberno na proposta que está facendo. Creo que sería un erro non atender ao que os socialistas desde Madrid están demandando, e creo que as presións que se fixeron e as chamadas que fixo a empresa coas súas queixas reiteradas tuveron cumplida aprobación por parte da oposición e tamén por parte do Goberno. Ás veces hai que estar fiscalizando e hai que estar presionando un pouco, sea con notas de prensa ou sea ca axuda que se lle pode dar, e esta é a axuda que eu intentei dar e non pude reunirme na reunión que estivo a empresa, creo que o PP acompañou, non puden por motivos de traballo. Solidarízome coas obreras e solidarízome ca empresa, e creo que foi unha forma correcta de chegar a unha negociación por parte do Goberno, e deso se trata, negociar, aínda que a empresa recoñezo que tiña a obriga de cumprir o contrato, pero foi o que demandamos en prensa e, polo tanto, estamos de acordo e damos os parabéns ao Goberno e á oposición. Antes de votar, este Goberno demostrou dende o primeiro día, dos primeiros orzamentos que fixo, a súa aposta evidente e clara polas políticas sociais. Hai determinado tipo de cuestión, señora concelleira, que este Goberno non obvia e está á altura das circunstancias, como esta cuestión relacionada co servicio de axuda ao fogar. Porque nos preocupa, porque vai con respecto a un colectivo especialmente, que nos sensibiliza especialmente, como é lóxico, e como faría calquera persoa deste pleno. E non hai dúbidas. Atouse en tempo récord, evidentemente. Lóxicamente, o cambio de legislación afectou a esta cuestión, pero que non imos permitir, baixo ningún concepto, é que ninguén poña, aínda que sexan termos políticos, en dúbida que nós tiñamos a máis mínima intención de parar isto ou non facelo, sobre todo por unha cuestión económica. Era o que me faltaba por escoitar. E apoiamos totalmente este expediente que leva este Goberno, para que a empresa poida facer os seus pagos en base a informes xurídicos, porque sabemos que os afectados son colectivos especialmente sensibles e sempre estamos ao lado deles.
Leccións deso, cero. De ninguén. Porque, insisto, vostedes terían feito exactamente igual que nós, porque os considero mínimamente sensibilizados con algunhas cousas que deberían estar por riba da política. Deberían estar moitas máis, pero polo que vexo é complicado. Pero esta sí debería estar por riba da loita política. E sabe perfectamente que este tema o liderou o señor tenente alcalde de xeito exemplar, que houve 500 reunións, 500 sen falar, claro, coa propietaria da empresa, coas traballadoras, dándoselle todo tipo de explicacións, 20 veces, dicíndolle cal era a folla de ruta, dicíndolle os informes que se pedían, dicíndose en cada momento que se iba a facer. E así se cumpriu. Eu pídolles a futuro, donde corresponda estar, que con determinado tipo de cousas sexan un pouquiño menos belixerantes, porque afectan a xente que non o merece. E porque saben da mellor vontade que ten este goberno, igual que terían vostedes con este tipo de colectivos. E xa que enlaman en outro tipo de cuestións, en esta, polo menos podía ser un pouquiño máis políticamente falando persoas. Votamos. Votos a favor? Seguinte. Punto número 6. Expediente 1560, bonificaciones, exención tributaria, tarifa reducida, tasas de liso, solicitudes presentadas primer trimestre de 2019. Adiante. Na ordenanza de recollida e tratamento de lixo, no seu artigo 5, recóllense as tasas especiales aplicables ás familias con escasos recursos, a familias numerosas de categoría especial ou xeral e a persoas beneficiarias do risco ou que están en risco de exclusión social. Entonces, esta xente presenta a documentación, os técnicos estudiana e emiten o seu informe. Acompañan os informes dos beneficiarios desta taxa especial de recollida e tratamento do lixo. Adiante. Nada que decir porque é trámite, como é de forma habitual. Noso voto é a favor. Grazas. Votamos. Votos a favor, unanimidade, seguinte punto. Punto número 7. Expediente 1693, relación de facturas, expediente de recoñecemento extrasocial de créditos, número 15/2019. Señora concelleira, adiante. Ben, pois este pleno, en aplicación da base 15, veñen facturas reparadas, non podían faltar, pero o importe casi podemos decir que é mínimo. Son 14.654 euros. Teño que reiterar o mesmo que digo en todos os plenos, que hai crédito, que o traballo foi encargado, que este traballo se fixo ou co suministro se foi entregado e que todas as facturas que acompañan esta relación están conformadas por un técnico e un político. Se ven nesta relación, ven unha factura do gas, é porque é previa a firma do contrato, é dicir, ao momento actual xa temos tamén contrato do gas, é dicir, traballamos para sacar todos os contratos posibles. E tamén, como sempre me reiteran, os peles siguen, é dicir, sacouse o contrato, eso é un contrato de xestión de funcionamento ordinario, entonces é dos contratos que poden sair neste período que se aveciña de eleccións. Entonces, todos eses contratos que son de gestión vamos a aproveitar ese período, porque nós sí que nos organizamos e temos un cronograma de que contratos sacar, cando sacalo e como sacalos. Entonces, vedes que facemos os deberes. Toño, isto é un clásico. Gracias, señor alcalde. Sí, é un clásico. En este último pleno de mandato, mire, señora concelleira, nós non dubidamos de que vostede intenta facer as cousas, pero dese conta de que ao largo destes 4 anos vostede fixo do excepcional algo habitual, e iso non debería ser así. Dese conta de que este punto, que debía ser algo extraordinario en un pleno, convirtiuno vostede, ca súa xestión e o seu equipo, en algo extraordinario, o que debía ser algo extraordinario, pois en algo habitual. Pleno tras pleno, ao largo do mandato, pois vimos vendo que chegan este tipo de facturas.
pleno tras pleno vimos que algo que debía ser excepcional, como é non axustarse ás normas básicas de contratación, que todos os que tuvemos responsabilidades na administración sabemos que a veces é algo extraordinario, pois vostede tamén o convertiu en habitual, só hai que ver os informes que chegan acompañando este punto. E tamén, por si foi pouco xa ao largo do mandato, tamén convertiron en habitual algo que para outros é sempre extraordinario, que é o reparo suspensivo, as facturas reparadas. E para vostedes tamén volve ser algo habitual. É unha mágoa que non fosen capaces de solucionar este tema. Entendemos que é algo que lles queda pendiente, que será o próximo equipo de goberno o encargado de solucionar este tipo de situación, algo que ten que ser extraordinario e que vostedes convertiron en habitual. Nos, en este último pleno, vamos a deixarlle a carpeta de facturas baleira, que era o que vostedes pretendían desde o primeiro momento, a abstención do Grupo Popular para que isto pasase sin pena nin gloria. Nos, en este último pleno, vamos a absternos para que quede esa carpeta baleira, porque entendemos que desde a nosa parte fixemos todo o que había que facer para forzar de que estas situacións non se viñeran dando. Esperemos que o seguinte que lle toque isto xa sexa algo extraordinario e non habitual. Gracias. Bueno, pois mira, parece mentira que estuveran gobernando tamén durante tantos anos. Parece mentira que queiran obviar que houve un cambio de criterio interpretativo da base 15 e que me veñan dicindo que algo excepcional que convertimos en habitual. Non sei se son coñecedores do ámbito que ten este Concello, dos contratos que leva feitos este goberno, que é a nosa responsabilidade, para iso estamos gobernando, pero así o estamos acometendo. Entonces, leccións e tirón de orellas neste sentido non lle consinto nin o primeiro, porque sí que traballamos arreo, o servicio de contratación está o facendo dunha forma brillante, estánse sacando contratos en todos os ámbitos que vos, tiñades unha forma de contratación de contratos menores moi abultada e agora están, tamén por cambio de normativa, salindo doutro xeito. Entonces, non foi durante todo o mandato, senón foi un cambio de interpretación a raíz dunha nova lei de contratación que saeu e da interpretación do señor interventor, que tamén para iso temos un habilitado nacional que fiscaliza isto. Entonces, non queiran enmascararse nin facer desto. Eu pedía a abstención, si é certo, desde o primeiro momento. Sorpréndeme que neste último pleno non lo dean. Pedina porque considero que, e aquí todos sabemos que ca vosa abstención o que facedes é deixar aprobar estas facturas, que esas facturas salgan adiante e se poidan pagar, porque os traballos están acometidos e os suministros están entregados, entonces, e aí eludides todo tipo de responsabilidade. Entonces, non sei como neste baile que tuvestes de votos, de sacar facturas dos proveedores locales e deixar os externos, en salir xente do pleno, sorpréndeme que no último vos absteñades, pero bueno, ao final, se chegamos a este entendemento, hai que reconocer que por fin as miñas recomendacións tamén tuveron e surdiron efecto. Moi ben. Si vostede me permite, señor. Adiante. Gracias. Non iba a intervir, pero é total desacordo co que vostede di. Mire, nós non estamos de acordo ca súa xestión, nin estamos de acordo cas súas recomendacións. Todo ao contrario. Todo ao contrario. Nós, en este último pleno, esa carpeta de facturas vamos a deixar pasar, aunque temos claro de que as argumentacións que fixemos ao largo de todo este último tramo do mandato son as que realmente corresponden como oposición. Ora, que lle quede claro, señora concelleira, nós non avalamos a súa xestión, nin as súas recomendacións son o que nos fan agora en este momento absternos. Nós vámonos a abster porque é o último pleno do mandato e entendemos que o seguinte goberno vai a ser o encargado de explicarlle a vostede como se solucionan estes problemas. A min,
antes de proceder á votación, en termos bíblicos, encántame, Teresa, cando alguén colle a onda, ainda que sexa pequena, solta, e lle dá na cabeza a quen parece máis grande. E o de arriba. Procedemos á votación. Votos a favor. Entendemos que é abstención, non se preocupe. Votos en contra, 1. Abstencións, Grupo Popular. Seguinte punto. Entendo que é o número 8, non? Sí, punto número 8. Expediente 52/2019, solicitude de bonificación do IBI en inmobles de uso principal agrario. Adiante. Bo día. Nada, traemos aquí a proposta de, igual que o ano pasado, a proposta de bonificación. Unha proposta de bonificación que, en todo caso, vai marcada nunha decisión, nunha proposta deste goberno, non é un trámite ordinario, senón que responde precisamente a dotarnos dunha ferramenta en termos de administración para minorar o que é o impacto dunha medida tan lesiva como é o catastrazo, elaborado e levado adiante polo Goberno de Madrid do Partido Popular no seu momento. E dentro, precisamente, das restriccións, que, en todo caso, tamén farei unhas reflexións máis a título partidario que da administración, do que entendemos tamén que se pode aplicar e da equidade incluso da mesma, non? Por facer un resumo, e podemos... Bueno, aquí non hai incompatibilidade no debate, non, Manolo? Digo, podes estar no debate. Sí. Non. Hasta agora sempre fixen o que quixera oportuno, e no último pleno tamén o vou facer, non te preocupes, fala. Coñezo a situación, por eso. Manolo, tens que salir, non vai a ser que te denuncien. A ver, perdón, a miña recomendación é para que non te denuncie o PP que salgas da sala en este punto. E a miña recomendación despois te verás. No debate tampouco se pode estar. Nada. Pois Paco, vas ter que chapar, xa che dou a miña cousa, entonces faste todo. Sinto que non poida estar porque o que traía preparado non era nada bo. Pero, de todas formas, eu sempre supen diferenciar a vida personal da política e no personal que che vai ao mellor. Moi ben. Manolo, é unha recomendación polo teu ben, de acordo? Non é... Exacto. Estou levando dun problema evidenciando o problema que houve estes meses. En todo caso, non vou perder un segundo coa xente que se ausentou, pero sí que vou perder un segundo, e por eso fixen isto, non para librar dun problema ao concelleiro, senón para evidenciar onde residiu o problema ao longo destes meses nas críticas do IBI, non? E, evidentemente, neste debate, vou ter a elegancia de non retomar esas críticas porque a persoa non se pode defender, pero creo que evidencia as obras o que pasou ya que respondía. Mirade, no 2019 que nos ocupa temos 136 solicitudes, das cales 89 foron favorables e desfavorables 47. Das 47 desfavorables corresponden 10 que se atopaban en solo rústico e dentro delas unha por estar fora de prazo, outra por non ter construción a bonificar, outra por xa estar solicitada no 18, outra por ter un uso industrial e 6 por ser titulares falecidos o suxeito pasivo, que é o que ten que solicitar como pon a ordenanza. E outras 37 por estar en núcleo rural, 25 de uso residencial e 10 de uso industrial e 2 máis para completalo como uso almacén e estacionamento. Por lo tanto, estamos falando de 89 bonificacións que se suman ás 50
do ano anterior, que completan un total de 139 bonificacións. Na comisión informativa se nos requiriu un dato que non ten eso, porque está no expediente. En todo caso, solicitouse a primeira hora do día seguinte e non que era canto supoñía en termos de merma de ingresos. Bueno, nos como non o cuantificamos nesa importancia, sino no que minorar o impacto do catastrazo. Bueno, no oral non se nos contestou que era imposible telo para hoxe. En todo caso, o que sí que nos lo deron, porque ya era doado de calcular, era o que supuxo o ano pasado, non? Que ascende a algo máis de 10.000 euros esta bonificación do máximo legal que nos permite a lei de facer, insisto, as explotacións que se atopen en diseminado. E aquí sí que eu creo que o próximo goberno, porque evidentemente, bueno, hai a tradición de en outubro, non? Traer as ordenanzas para que estén a 1 de xaneiro en vigor e se podan aplicar, pero, bueno, eu creo que temos que facer unha reflexión, porque esta aplicación, pois evidentemente está ligada directamente ao que nos permite de facer a lei, non? E eu creo que, bueno, visto así a pouca experiencia que temos sobre esta ordenanza nos 2 anos que imos aplicala, pois vemos que, bueno, que seguramente para o ano habería que introducir que ten que ser como outro tipo de bonificacións do IBI, por exemplo, as familias numerosas, que se teñan co conseguinte traballo, que é para a casa, que se teñan que solicitar cada ano ou cada 2 anos, como moito, porque desde logo poden modificarse as condicións. Bueno, a ordenanza está aprobada que hasta que varíen as condicións, pero evidentemente como unha cuestión de rigor, de control, pois un dos elementos que eu creo que hai que abordar nos vindeiros meses o novo goberno, non? E tamén ligar a actividade agraria, non? E depois temos aquí, claro, unha desproporción importante. Que quero dicir? A lei só nos permite bonificar con o máximo, que é o que apostamos, o 95, pero só as que se atopan en diseminado. Vale, entón, a estrutura que temos no noso Concello, a realidade é que unha imensa maioría pois non se atopan en diseminado. E seguramente as que igual precisen máis apoio para o seu día a día e a súa subsistencia e en clave de futuro son as que non podemos bonificar, que están en núcleo. E aí, evidentemente, este goberno lle aplicou o 60% como a calquera vivenda, non? Ben, entón aí se produce unha desproporción importante entre un 60 uns e un 95 outros, non? Eu creo que iso tamén ten que ser un debate que aquí se ten que dar, porque, e aquí xa falar en termos partidarios da organización de un milito, creo que hai algunha macroexplotación, por chamala así, polas súas características, que non creo que precise que a Administración a teña que bonificar no 95%. Por lo tanto, bueno, é un debate que evidencia que en todo caso en 2 anos aprobáronse 139 en 2 anos. Vale? Aquí mantiveronse posturas de que se defendía que había máis de 1.000 explotacións que podían pedir a solicitude que se podía bonificar. Creo que queda evidenciado que era unha auténtica falsedade cando aquí algúns defendíamos que hai un máximo, pode variar 5 arriba, 5 abaixo, por os datos que nos dan os técnicos de 218. Das 218 posibles, xa 139 nestes 2 anos están bonificadas. Por tanto, esta proposta que traemos hoxe aquí para aprobar. Alguna intervención? Sí. Dicirlle a concelleira de Facenda, porque antes non intervín, que de contratos menores non nos poden dar moitas clases, porque
Cantos cartos levan gastados en contratos menores? Creo que non se corresponde co tema do debate. Proceda a contestar ao concelleiro se o ten. Non se preocupe. Ten un... Usted demo tempo e eu utilizarei o meu tempo como yo considere. Señor Crespo ten un turno de rogo. Non vai a diluminado pola vida porque vostede pensa que está tocado pola variña de Deus. Debe ser pensar que é un ser superior que está tocado pola variña de Deus e se Deus non tocou ca variña debeulle dar demasiado duro na cabeza porque lle quedaron secuelas. Eu estou no uso da miña palabra e podo dicir o que me dé a gana. Faltaría máis. Usted vai me dicir o que teño que dicir. Usted dema a palabra, se quere, se non quere, non ma dé. Dema a palabra e deixeme dicir o que eu estime oportuno. Chamo a orden por primeira vez. Adiante. Estamos vos. Adiante. Ben, pois, xa lle digo que non está tocado pola variña de Deus, Eu vexo que o concelleiro saca peito, aínda por riba. Hai que ter morro. Hai que ter morro con este tema para, en vez de pasar caladiños, intentar sacar peito. Eu recordo ao concelleiro que os gandeiros de Lalín levan con este ano 2 anos pagando, cando, por exemplo, os da Estrada, que é un concello similar, e que estaba no mesmo proceso, hai 4 anos, vostedes chegaron aquí, o tenente alcalde nada máis chegar aquí, o que fixe é solicitar a revisión catastral. E hai luz e taquígrafos que o poden atestiguar. E hai hemeroteca. Por lo tanto, este concello pideu de motu propio que se accedera, cousa que a Estrada, por exemplo, quedou hasta que non lle quedou máis remedio. Iso quere dicir que os gandeiros da Estrada libráronse deste catastrazo durante 2 anos nesta parcela. E mire, señor Vilariño, o ano pasado bonificáronse 44 explotacións de un total de 50 peticións. Este ano traen para que se bonifiquen 90, é dicir, un pouco máis do doble, de 137 solicitadas. E digo eu, e logo si estas son as que hai que bonificar, o ano pasado que non se enteraran os propietarios foi por culpa deles? Ou foi por unha deficiente información do goberno? Nos estamos convencidos de que foi por unha deficiente información por parte de ustedes. Porque, miren, as explotacións que están fora de núcleo rural, se vostedes lles informaran, asegurulle que habrían solicitado todos. E non me vou referir á polémica que houve con Manolo de Castro. Non. Eu simplemente quero deixar claro de que os que se bonificaron ano pasado, algúns deles, como algún candidato á alcaldía dos outros partidos, eses se souperon solicitar en tempo e forma. E máis llo dixeron uns cuantos compañeros ou amigos. Pero o resto non houve quen llo dixera. Porque das 44 peticións que se bonificaron, é curioso ver cales son as que se bonificaron e cales non. É moi curioso, simplemente deixo quedar iso aí. Xa sei que vostedes fixeron público que a xente solicitara, pero a xente, se é a primeira vez que se solicita, se non ten unha información concreta, e a prove que non a tiñan, porque se non houberan solicitado. Nadie é tonto para pagar o IBI dunha granxa se está exento o 95% con facer un papeliño. Por lo tanto, iso quere dicir claramente que non se enteraron. E se non se enteraron, única, exclusivamente a responsabilidade é do goberno. Non lle que irán votar a outros. Por lo tanto, nós imos votar a favor, como non podía ser de outra maneira, pero tamén xa lles digo que nós isto queremoslo facer de outra maneira. Xa diremos como. Porque, mire, se ben é certo que os que teñen a granxa en solo fora en solo rústico común teñen dereito a esa bonificación do 95%, os que teñen as granxas, fundamentalmente as de vacas, que son as que solen estar dentro do núcleo rural, só teñen dereito a algo que antes non pagaban, por suposto, agora teñen dereito a unha bonificación do 60%. Xa sei que a lei non o permite, pero non cabe dúbida que hai un agravio comparativo. Se eu teño a granxa dentro do núcleo rural, teño unha bonificación do 60% como toda a parte do núcleo rural. Pero se eu estou fora do núcleo rural, entonces teño a bonificación do 95%. Ben, como a lei non permite bonificar as granxas que están fora ou dentro, eu simplemente poñer aquí encima da mesa que os que teñen a granxa, e fundamentalmente son os que teñen vacas, dentro do núcleo, están agraviados con respecto, teñen un agravio con respecto aos que están fora. Por tanto, algo haberá que facer para solucionar ese tema.
porque precisamente a xente que vive das vacas e que son as que teñen normalmente o establo dentro do núcleo, pois creo que teñan ou non a teñan deberían ter unhas condicións parecidas. Por lo tanto, haberá que propoñer algunha modificación no futuro para que os que teñen as granxas dentro do núcleo rural atendendo a normativa, e se non habrá que propoñer un cambio de normativa, porque un establo é tan establo dentro do núcleo rural como fora do núcleo rural, e habrá que buscar unha solución. Esa solución pasa por propoñer un cambio normativo, habrá que facer unha proposta a través da Federación Galega de Municipios e Provincias para que a súa vez esta o faga na FEN e para que a FEN explique a nivel de ministerio que en Galicia, o rural de Galicia é un rural moi distinto do Castela-León ou Castela-A Mancha. E con esas particularidades é que queremos xugar. Hai que cambiar a normativa nese apartado. E nós vamos facer unha proposta nese sentido porque entendemos que, cando menos, é un agravio comparativo. Gracias. Debe ser que... Queres intervenir? Simplemente quero dicir unha cousa, que debe ser que esa normativa non a fixo o Partido Popular, debe unha facer o Partido Comunista do Pobo Chino. Ao mellor. Paco, queres falar? No, pero eu teño unha alusión, para así que remate Paco. Claro, exacto. Bueno, vostede fala da revisión catastral. A revisión catastral, quen a fixo? A ver, quen impuso aos concellos que había que facer unha revisión catastral, máis que o goberno de Mariano Rajoy do PP con Cristóbal Montoro de ministro. Non sei quen a fixo. Eu debe ser o aire, debeu ser, é dicir, o catastrazo debeu vir polo aire. Non houve un goberno que impuso desde Madrid que había que facela. O que vostedes querían era que nos a retrasáramos o máximo posible para vir ao período electoral e protestar, mira, vamos facer o catastrazo. Eso que querían vostedes, que ademais está pasando na estrada e non se está facendo. Ao final todo o mundo vai ter que pagar os 4 anos para atrás. Vai ter que pagar os 4 anos para atrás todo o mundo. Vale, sesa en Lalín, na estrada, Melide ou onde sea. E fíxose... E, por certo, fíxose xa no 90% do territorio galego, é dicir, pero non o fixo porque pedir este Concello. Este Concello non pediu ningunha revisión catastral. Se vostede di eso, minte, porque eso era unha norma que impuso Madrid. O que pasa é que dixo este Concello, lle dixeron, que prefire vostede facela? No 17 ou no 18, dixemos, se é mellor no 17. É desde catastro, dixéronnos que canto antes era mellor e máis beneficioso tamén para os cidadáns. Vale? Porque a medida que foron facendo revisión catastrais tamén foron perfeccionando os seus métodos a hora de detectar construcións que non estaban registradas. Porque, unha cousa é cando unha empresa empeza a facer unha cousa, vai na facendo ben, e logo, a medida que pasa o tempo, vai na facendo moitísimo mellor. Vostede sempre ten fórmulas máxicas para o IBI. Eu lembro casi o primeiro pleno no que baixamos o IBI, cando este goberno fixo reducción do IBI, que vostedes o tiñan no máximo. Vostede dixo que vostede tiña unha fórmula para baixar o IBI máis alá e tal. Nunca escoitamos esa fórmula. Supoño que ahora en campaña electoral escoitaremos algunhas fórmulas máxicas que non están permitidas nin nas leis. Pero simplemente facerlle esa reprobación en canto a que non foi este goberno de Lalín nin ningún goberno municipal de toda España de signo que fora quen impuso a revisión catastral. Foi o goberno de España de Mariano Rajoy. Moi ben. Procedemos á votación. Non, falta. Perdona, Paco. Disculpe. Sí, vamos a ver, home, di que eu teño moito morro por sacar peito e non sei cantas cousas máis. Vamos a ver, os que debían estar ben calados e non falar son vostedes. Nós estamos debatindo e votando algo para minorar un impacto dunha medida aprobada polo Partido Popular, legislada polo PP e polo PSOE, e que, desde logo, é un exemplo claro, e tamén valga o momento electoral para decir isto, de como se legisla en Madrid, verdade, respecto á realidade que ten este país e de como nos organizamos os galegos respecto a
aos españois, non? Polo tanto, eu creo que un debate que vai moito máis calado e que incluso vostede admite esa diferencia, non? E senón non estaríamos aquí. Cando algo, eu sempre digo mesmo, cando algo se bonifica é que hai un error da propia administración, é auténtica contradición que a administración bonifique. E isto témolo tamén no que é o IBI de Lalín, onde temos unha bonificación que nos permite a lei en núcleo do 60%, que aquí tamén vai directamente, se unha ponencia de valores está ben executada, como é posible que a bonifiquemos? É unha contradición en sí. O que estamos é minorando un impacto por unhas valoracións catastrais totalmente desfasadas. E, polo tanto, para minorar ese impacto, que no casco urbano evidentemente non é legal, pero que en núcleo sí, se aprobou no seu momento moi acertadamente, que non se mantivemos, faltaría máis, unha bonificación do 60%, que aquí menos mal que hai, porque así a esa maioría de explotacións que eu sí que creo que se ven perxudicadas respecto a esta aplicación e que seguramente moitas delas precisarían para a súa viabilidade desta unificación, e non algunhas das que estamos aquí aprobando seguramente con 95%, pola estrutura económica e polo modelo de produción tamén que teñen. Por iso eu traslado isto para un debate que xa non o traslado no anterior debate dixen exactamente o mesmo, pero creo que cada vez é máis sangrento ver casos que aquí se están facendo, non? Por lo tanto, é unha contradición da que nós temos que sair, e o que teremos que facer é aprobar cuestións que estén perfectamente diseñadas e cuantificadas para que non haxa que aplicar bonificacións, porque cando nos estamos aprobando bonificacións é para correxir algo que entendemos que está sobredimensionado, que desde logo a súa aplicación é moi injusta, como neste caso por unha aposta concreta do sector agrogandeiro. E, insisto, a min, que son o que está defendendo este tema, é máis que evidente que non me gusta o 100% o que aquí estamos aplicando. O ano pasado non foron 44, foron 50 as que se aprobaron, e este ano foron 89. Mire vostede, eu supoño que non serei sospeitoso de darlle información a ninguén para que o solicite. Eu creo que aprobamos unha ordenanza, ni máis ni menos de 3 meses, ni máis ni menos de 3 meses para que os beneficiarios puderan solicitarse. Se fixo unha alta campaña de información, por parte deste goberno, como eu creo que nunca se fixo. Por iso me choca moito cando falan de falta de información, e seguramente sexa motivada, pero claro, hoxe podíamos xogar a ser unhas preas e calar, e que aquí votara certa xente, ou xogar o que se xogou, que a xente non se meta en líos, pero tamén que paralelamente evidencie cal era o problema. Digo, porque me queda moi coxa poder dar argumentación que levo moitos meses gardándome, non, para dar aquí, pero que efectivamente me parece, cando alguén non se pode defender, que non é bo dala. Pero mire, en todo caso, a cuestión é esa, e teremos que facer iso, e o que saberá é que exixir, pero claro, os que militades en partidos estatais, que eu non digo que vos señades máis coñecedores, seguramente moito máis que a min, ou que teñades claro, pero tedes que vivir con esas contradicións que efectivamente que legislase como se legisla e pensando en quen se pensa, non? Entón, se queremos que este catastrazo aminorar o impacto tan negativo que ten para un sector tan importante como o agrogandeiro no noso concello, pois que teñamos outras ferramentas, primeiro que non se aplicara, e unha vez que se aplica, porque claro, eu tampouco escoito, cuidado, nesta campaña ningún partido estatal decir que vai derrogar estas cuestións, cuidado. Nestes debates a catro tampouco vin a ningún deles preocupados por este sector nin por este tema, ningún, Si, por alusións adiante. Sí. Vamos a ver, solo dúas cousas. A evidencia, señor González Casares, é que vostedes adiantaron 2 anos a petición
a que cando tiría que ir porque non lle quedaba máis remedio. Exemplo de la liña de Estrada, son os exemplos de concellos similares. Por lo tanto, a Estrada foi a revisión catastral cando non lle quedaba máis remedio. E vostedes adiantaron 2 anos. Mire, vostedes, a Xunta de Goberno, no ano solicitan que o Concello de Lalín sexa incluído na próxima resolución que se aprobe correspondente ao ano 2016 relativo ao procedimento de regulación catastral. Entón, eso solicitan vostedes. E sabe unha cousa, eu nego a maior, e é que vostedes solicitaron nesa fecha para que non coincidira ahora que as eleccións. Foille por eso, non lle foi por outra cousa, porque sabían que se agotaban o plazo, como fixo a Estrada, ahora coincidille que as eleccións. Por lo tanto, mire, vostedes fixeron deliberadamente, o sea, é ao revés, non é vostedes que o fixeran porque lles parecía mellor para a lei, non. Fixeron vostedes cunha previsión política, e é que se esperaban 2 anos, iballe pasar o que lle pasou a Estrada, que coincidille que as eleccións. Pero sabe unha cousa, os veciños da Estrada, a diferencia da Lalín, os gandeiros da Estrada, pagan 2 anos menos. Xa sei que cóbranse 4 anos para atrás, sí, pero cóbranse 4 anos para atrás a todos. Entón, cando se lle cobra os da Estrada, a diferencia é clara. Entre un gandeiro da Estrada e un gandeiro de Lalín, a diferencia é que 2 anos menos non tuvo a regulación, o sea, tuvo 2 anos de aforro de regulación catastral. E mire, a regulación catastral é certo que impulsou Montoro dunha maneira fehaciente, pero mire unha cousa, eso estaba de vello, sabe vostede como funcionan as regulacións catastrales, pero estuvo desde sempre, non é de agora, mire. Que interpelou vostede no Senado contra isto? Escoite, pero mire, non é de agora, é de sempre. Mire, a regulación catastral había, todos os concellos a tiñan que facer aquí anos. Non se cumple normalmente, pero hai unha norma donde os concellos teñen que facer unha regulación catastral para dar de alta os inmuebles que non están dados. Por lo tanto, non é como vostede di. Por lo tanto, eu nego ya maior. Vostedes fixeronlle pagar aos gandeiros de Lalín 2 anos máis por capricho de ustedes para que non lle coincidir agora co período electoral. Iso é a miña visión, é o que afirmo. E con respecto ao señor Vilariño tamén unha cousa, mire, se o ano pasado solicitáronse 50 e se aprobaron 44 ou se aprobaron 50, mire, o que é certo é que o ano pasado houve menos da mitad das peticións que este ano. Por lo tanto, iso quere dicir que a xente non o sabía. E a xente non o sabía. Perdonen, a xente non o sabía. E tamén dicirlle que estas 2 persoas que se ausentaron porque teñen precisamente unhas granxas cada un deles, sí que sabíamos que se tiñan que ausentar, señor Vilariño. Por lo tanto, gracias pola información, pero xa sabíamos de vello, faltaría máis porque eran parte interesada. Oye, pois, Paco, Manolo parecía que non. Ibanse enterar. Por lo tanto, Manolo o que quería participar no debate e non na votación. Perdóname, Manolo o que quería participar no debate, pero non na votación. Pois dixo o secretario que ninguna non é por outra cousa. Sí, pero eso, cando menos é cuestionable, porque vostedes imagínense que, porque aquí estamos todos de acordo, pero se non estuveramos todos de acordo, o secretario tiría que dirimir se aquí os votos de 2 concelleiros son condicionantes, que non é o caso, para parar unha cousa ou para darlle pa diante, que pasa? A legitimidade, porque eu teña unha leira, entón resulta que teño que deixar ir un acordo plenario como concelleiro se non estou de acordo con el. Que pasaría? Eu teño as miñas dúbidas. Que pasaría se... Entendo que se votan en contra non terían problema. Bueno, sí, pero eu que digo, eu digo que si tiríamos problema porque nós queremos que eso que se vote a favor. Que ocorre? Que o feito de que non participen no debate, na votación, teñan miñas dúdas, pero imagínese a votación, imagínese que estes 2 votos condicionaran o resultado da votación. Que prima a súa condición de concelleiros? Non estamos falando da Xunta de Goberno, estamos falando do Pleno. Que prima a súa condición de concelleiros ou os intereses particulares? Lóxicamente, iso requeriría un informe xurídico moi sesudo, porque cambiaría a disposición deste Concello, e ao non poder votar, unha de dúas, ou perden a bonificación das súas granxas, entón tirían que quitala fora, ou salindo perjudicados claramente. Por lo tanto, eso cando menos sería opinable, pero en todo caso non hai ningún problema. Gracias. Porque estamos de acordo todos. Eu sou unha cuestión de orden, nós non tiñamos ningún interés en que saíra, que non estiveran no debate, que de claro, foi unha cuestión do secretario. Eu non o digo por vostede. É curioso este tema, porque eu creo que foi a demostración de maior transparencia deste goberno indo por prácticamente todas as parroquias ou tendo charlas de varias parroquias concentrada en outro con bastante asistencia de público, por certo, e poñendo aquí a Concellería, tanto Teresa Varela como Paco Vilariño, todas as tardes a disposición de gandeiros para informarlles sobre esta cuestión. Máis información, eu creo que é complicado. Incluso, como recollen os audios
deste pleno que hubo gandeiros que din non terse enterado cando estiveron votando isto ao mesmo tempo. Son cousas moi curiosas. Tamén é moi curioso que o señor Crespo Iglesias, sendo senador no Estado, non fixese a máis mínima interpelación sobre este tema intentando cambiar esta lei. É curioso, seguramente estaba máis ocupado falando do tren a Girona e outro tipo de cuestións que o mellor tiveron como consecuencia que agora, polo ben de todos os lalinenses, só se vai a dedicar á política municipal. Estas son as cousas que pasan, non? A mellor estamos moi ben en Madrid e en vez de mirar para os temas que podemos dende ali axudar a solventar os gandeiros, preferimos vir ao pleno a dar leccións de non sei que. Procedemos á votación. Votos Por alusións. Sí, adiante. Se vostede mete novas cousas no debate. Adiante. Vostede diga o que queira. Hai unha realidade evidente que este ano solicitaron o doble que os do ano pasado. Por lo tanto, se son os mesmos e solicitaron o doble, había mala información. Por moito que vostede diga que foron as parroquias ou deixaron de ir. É dicir, claro que puderon ir, pero informaron a xente que realmente tiña... Ou é tan difícil saber cantas gandeirías están en solo rústico e mandarlle unha carta a todas e cada unha delas. E que dá tanto traballo mandar 137 cartas. Para o que queren ben que mandan miles de cartas. Por 137 era unha carta a cada un, e se lle chega a carta e non nos solicitan, desde logo que non hai nada que facer, é culpa do señor. Ahora, non nos solicitaron, obviamente, porque non nos sabían. Se non houberan nos solicitado. Sabe cal é a evidencia, señor Crespo? Que vostede estando en un órgano legislativo representando aos lalinenses, representando a xente da provincia de Pontevedra, tendo maioría absoluta no Senado, podendo bloquear leis, podendo pedir modificacións para que logo vayan ás Cortes. Non fixo nada, unha vez máis. Non fixo nada a este respecto. É unha lei que vostede mesmo... É mentira. Estou rematando. Unha lei que vostede mesmo recoñece que ven do goberno de Mariano Rajoy e do ministro Montoro. Non ven do goberno de Mariano Rajoy. Perdón, ainda non rematei. Eu creo que lle respetei o seu turno de palabra. Entendo que na súa labor como senador estivese moitísimo máis preocupado de temas de Girona. De Lalín, ningún, cero. O así o recollen as actas do Senado. Pode reírse o que queira. O que reflicte o seu currículo no Senado, por si decirlo, é con respecto a Lalín, cero. A Girona moitas cousas. O tema catalán, sen dúbida, está de moda ata en Lalín. Pero este tipo de cuestións, sendo vostede aparte presidente dunha comisión, tendo un teórico pouso político, puidendo defender dentro do seu partido con maioría absoluta esta cuestión en favor dos gandeiros e gandeiras de Lalín. O que fixo, seguramente, foi pasear polo Paseo do Prado, en medio de museos, ou o mellor embarca no outro. Pero, dende logo, mirar por esta cuestión para os gandeiros de Lalín, tendo potencialmente a posibilidade de axudalos, en eso non perdeu un segundo. Isto é evidente. Mire, cando chegamos aquí, cando empezou esta legislatura, este mandato, e vostede, recórdolle que tomou posesión de alcalde, e unha das primeiras cousas que fixeron é pedir esta regularización catastral, adiantando 2 anos. E sabe unha cousa? 6 meses despois non. Un ano despois foi eu po Senado, porque a primeira legislatura foron 6 meses que non se tomou, o sea, non houbo actividade parlamentaria propiamente dita. Perdón, en 6 meses non tiveron actividade parlamentaria. Isto é verdade que o que pensan todos os cidadanos. Pero, por favor, escoíteme. Dixo vostede, non eu. É que houve unha legislatura que foi fallida, non se acorda? Non, sí que me acordo. Bueno, pois esa legislatura... Que en 6 meses non fixeron nada, hombre, cobraban ben. Mire, esa legislatura foi fallida. Mire, eu en Madrid estuve facendo o mellor que pude, desde logo que non fun ao palco do Bernabéu con quen me dou a gana a facer ali caralladas varias. Eso aseguro que non fun. Eu non sei se foi vostede, pero eu non, Eu teño palco. Eu aseguro que non. Teño palco no Bernabéu. Si, non xa sei que vostede ten moitas cousas. Vostede ten moitas cousas para as cousas que lle convén. Teño palco no Bernabéu, certo. Si, pero quero dicir que eu ali sí que non fun, ve? E podía ir, porque eu estaba invitado moitas veces. Por lo tanto, eu dediqueime a atender o meu departamento o mellor que puden. E podo dicir unha cousa, son dos departamentos onde se cumpleu. A Comisión de Fomento están ali os datos para ver que das máis cumplidoras de obxectivos. Eso sí que foi miña responsabilidade. Dígame unha soa iniciativa de vostede como senador para os lalinenses. Pero vamos a ver, mire. Unha soa iniciativa. Creo que xa lle expliquei. Unha soa iniciativa de vostede como senador para os lalinenses. Mire, vostede... Que este nas actas. A ver, quéreme deixar falar. Déxeme falar. Pero para aclarar a resposta.
unha soa iniciativa, Pero déixeme falar. unha soa iniciativa Déixeme que falar. este nas actas Pero do estou Senado uso da a palabra favor ou dos non? galinenses. A ver, estou uso da palabra. Póñase tranquilo, por favor. Estou no uso da palabra ou non estou no uso da palabra? Se me dá uso da palabra, non me este cortando constantemente. Adiante. Mire, un presidente dunha comisión, vostede, como é un tema que descoñece, porque vostede de Madrid coñece o que lle interesa coñecer na máis. E vostede saberá o que coñece e o que descoñece. Eu tamén, vale? Eu só lle digo que na comisión, un presidente dunha comisión, cantas iniciativas ten Pío García Escudero como presidente do Senado? Perdóneme, é que é o presidente do Senado. Por mire, nunha comisión, o presidente da comisión ten unha labor de coordinación, pero vostede como que quere é botar merda sobre a miña xestión, pois por eso fai esas afirmacións. Pero pode dicir que eu fun un dos presidentes cumplidores da miña comisión. Sí, ali compareceron, cando tiñan que comparecer o secretario de Estado, os distintos ministros, tanto do PP como do PSOE, e ali houve actividade, unha boa actividade. Xa mo comentaron senadores do PSOE, xa me comentaron o moito que traballou usted. A prova é o que quedou pendiente e o que non quedou pendiente, a pesar de ser unha comisión complicada. E eu sí que cumplín co meu deber de senador. Eu sí que cumplín. Vostede interese máis intentar desacreditarme? Ten todo o dereito do mundo, pero, mire, eu fui a Madrid a traballar o que puden e o mellor que soupen. Se non o fixen mellor foi porque non soupen. Pero mire unha cousa, desde logo que non lle vou permitir a vostede é que me dé leccións de traballo, porque creo que o currículum de ambos conocémolo todos. Sí. Sí, tanto vostede o meu como eu o seu. Así que non me dé leccións ninguna, gracias. A min, mire, non sei, na miña condición persoal, pois eu non vou entrar con vostede porque vaya por Dios, aínda que intenta vostede facer dano persoal. Pero mire, eu como alcalde supoño que non terá ninguna dúbida do meu traballo, gustaralle máis ou gustaralle menos. O que si sei é que vostede en 2 legislaturas ningunha soa iniciativa en favor dos veciños e veciñas de Lalín, e si moi preocupado do tren a Girona. Se quere digolle Gerona, non teño problema. Isto é o que lle preocupaba a vostede entre paseos entre olmos e algún oso. Procedemos á votación. Votos a favor. Unanimidade. Seguinte punto. Punto número 9. Expediente 1717, moción do Partido Popular para exixir a demarcación de carreteras do Estado en Galicia, dependente do Ministerio de Fomento, que axilice a autorización á Consellería do Medio Rural para as obras de instalación da Oficina Agraria Comarcal no local da Rúa da Ponte. Adiante. Empezamos coa cuestión dos tempos. Ten 8 minutos. Ben, nós o que pretendemos con esta moción é instar a demarcación de carreteras do Estado a que a demarcación de carretera do Estado en Galicia, que depende, como saben, do Ministerio de Fomento. Lóxicamente todos sabemos quen está ao frente do Ministerio do Fomento, inda que é obvio que desde logo o ministro desto non se entera, emitir ca máxima celeridade a autorización requerida sobre a comunicación previa das obras da nova Oficina Agraria Comarcal. Vostedes enchese a boca de decir que se retrasa a Oficina Comarcal. É claro que se retrasa, pero sabe unha cousa, señor Teniente Alcalde, que o técnico desta casa, cando a Xunta pideu licencia para abrir esa oficina, puxolle 2 escollos que, cando menos, son curiosos. E é que para abrir un inmueble, neste caso, dedicado a unha oficina da Xunta de Galicia, lle pidan un informe de augas de Galicia, podo entendelo, o edificio está cerca do regato, podo entendelo. Por certo, Augas de Galicia contestou, pero o Ministerio levaba 8 meses, hai uns días, se so arreglou agora estes días, senón levaba 8 meses sin contestar, porque desde o Concello se lle pideu á Xunta un informe de fomento. A Rúa Ponte é unha rúa que a propiedade é estatal, é a Nacional 525, é un anaco, un trozo da Nacional 525 que está solapada ca Nacional 640. Por lo tanto, por ali pasan
en teoría, dúas carreteras nacionales, dúas vías nacionales, aínda que a 525 na parte superior foi cedida ao Concello desde a Fonte dos Cabalos para arriba hasta Catasós. Pero dali para baixo, solapas a 525 e a 600. E aínda, e a 640. E aínda que é propiedade do Fomento, que si é, a ver, a miña pregunta é, cando un negocio calquera quere abrir ali na calle de Puente, na calle Ponte, pídeselle un informe de Fomento si esa obra non afecta para nada a rúa nin a beira rúa, porque eu entendo que se houbera que facer modificacións, bueno, eu entendo que se hai que facer unha modificación na rúa ou na beira rúa, eu entendo, non? Pero en todo caso, bueno, o Concello pideu e está no seu dereito, eu non digo que non, pero creo que é ser máis papista co Papa, porque unha vez que se fai a obra de portas adentro, parece lóxico que desde o Concello non se lle poñan tantas pegas. E eu non me vou a meter no informe técnico que probablemente teña un sustento xurídico, non o dubido. Agora ben, eu podo asegurar que en moitos casos, cando hai un negocio e ese negocio ten licencia e logo se pon outro no mesmo sitio, pedirlle a Fomento que informe, cando menos é un exceso. Sabe por qué? Porque Fomento sempre tarda moito en contestar. Isto que tardou aquí non sei se é habitual, probablemente se xa habitual, pero se un señor quere abrir un negocio, vostedes imagínense, ali en vez de ser a oficina da OAC, en vez de ser a oficina comarcal da Xunta, por certo, que a Xunta está pagando o aluguer desde aquela data, a Xunta, desde que firmou o contrato cos propietarios, está pagando o aluguer, é dicir, cartos públicos están pagando ese aluguer, pero non se pode abrir porque non ten os permisos. Mire, se un particular, que todos nos enche a boca moito de decir que queremos facilitar a implantación de negocios, etc. Se un particular ahora mesmo quere abrir ali calquer negocio, na Rúa Ponte ou na Rúa Corredoira, e vostedes, se non lle afecta para nada a vir a rúa, nin a rúa en sí, se vostedes lle piden un informe de Fomento, sabe que consiguen con eso? Que lle retrasan a operación, pois 7, 8 meses, bueno, a ver, cando contestan, supoño que agora logo contestarán, porque algo farían, digo eu, a ese respecto, pero que a autorización tarde 8 meses non é normal, porque iso significa que un señor que ten para abrir un negocio, por culpa de que Fomento tarda 8 meses, ou 9, ou un ano, en dar o informe, está pendiente dese informe que é vinculante. Entón, eu me temo que non se debe ser máis papistas co Papa. Sobre todo, cando encima, como este caso, non é un negocio particular, é unha oficina doutra administración. E debería haber, por parte do Concello, unha xestión moito máis eficaz á hora de facilitarlle que a Xunta implante esa oficina canto antes. Ese é o motivo polo que nós traemos aquí esta moción, onde pedimos que a demarcación de carretera do Estado que emita ca máxima celeridade a autorización requerida para que abran canto antes a oficina agraria comarcal. Gracias. Bueno, vou empezar por unha cuestión técnica. Vostede me di que se os técnicos municipais piden ou non piden informe. Evidentemente, os técnicos municipais piden os informes que eles estiman oportunos. E eu podo estar de acordo ou non. Podo estar de acordo ou non. Pero non vou ser quen lle diga a un técnico municipal o que ten que facer dentro das súas funcións. Por lo tanto, a min que me parece estricto que se pida neste caso, tamén me parece, é evidente, e discrepo con ese criterio do técnico, pero ele é o técnico. E eu digolle a ese técnico que non me gusta, pero non lle podo dicir non o fagas, porque entonces estaría actuando dun xeito totalmente indebido, como vostede sabe. Na cuestión de augas, por certo, se fan obras, vale, é dicir, non é un cambio de titularidade, fan obras, vale, fan unhas obras que afectaban incluso a estrutura interna, polo que sei. Como sabe, tamén coñezo os propietarios do inmoble. No de augas, incluso a min tamén me parece excesivo, pero non hai moito. Ao principio deste mandato, ese técnico decíalle, por que pides augas si son obras no interior dos edificios? E fixemos unha consulta a Augas de Galicia, e pode corroborar ao secretario, e nos dixeron que había que pedirlo absolutamente para todo. Tal cual, de palabra de unha cousa, pero por escrito din outra. E dixeronnos eso. Se non, desde logo non se estaría... Sí.
Sí, sobre este tema, efectivamente, fíxose unha consulta a Auga de Galicia en relación con todas as obras que están a 100 metros dos regatos, ríos, e en concreto en ese tema. Eu, desde logo, non estou de acordo con ese criterio de Auga de Galicia, entre outras razóns, porque cando se fai un plan xeral, unha modificación puntual, dáselle audiencia a Auga de Galicia, en este caso no Pesón, e a Auga de Galicia non deixo nada. En este caso estamos falando de suelo urbano consolidado que ten toda a ordenación detallada, desde as rasantes, alineaciones, absolutamente todo. Entón, se a Auga de Galicia non dixera eso, o asunto da Auga de Galicia xa estaría liberado. E o mesmo penso, igual que vostede, no de Fomento, que non se debería pedir nestes casos, pero non son eu o técnico que ten que tomar esa decisión. En todo caso, voulle dicir, si isto foi solicitado a Fomento, xa hai tempo, a demarcación de carreteras. Desde logo tamén vostedes nos acusan de non xestionar, pero non sei que xestión fixo a Xunta de Galicia para tratar de acelerar en Fomento que isto saíra adiante. Non sei a xestión que fixo, pero desde logo eu asegurolle que esa autorización xa está, a de Fomento xa está. Sí, e eu chamei, cando vostedes, xa antes de presentar esa moción, cando empecé a enterarme de que era por esa cuestión, chamei a Fomento, en 5 días fixeron esa autorización. Por lo tanto, entendo que desde a Xunta de Galicia tampouco puxeron moito interese en facelo. Igual, ás veces, non son os políticos, sabemos que hai técnicos que teñen moito traballo que facer, igual non se fixo a xestión oportuna. Pero sí que lembro que hai 2 meses, cando tiña esta dúbida, eu falei co xefe territorial de Medio Rural, con Antonio Crespo, pode yo confirmar el preguntándolle se solicitaran algo en Fomento ou non, e Antonio díxome, fala cos servicios centrais de Medio Rural, porque eso non o levamos aquí, e tratei de falar e ninguén me soubo decir se mandaron expediente ou non. Pero desde logo eu digolle que o luns, este luns pasado, saleusa a autorización de Fomento para a Xunta de Galicia. Eso sí que yo podo decir, porque, enviaron a pedina e enviaron a decir, é certo que fixeste isto? Sí. Por lo tanto, entendo que, ás veces, se nos acusa de non xestionar, pero no momento que se nos di que hai que xestionar, xestionamos e ás veces sacamos as cousas adiante. Oiga, vou dicir unha cousa, que vostede tamén coñece o que é demarcación de carreteras. Igual foi por sorte. Vale, non me vou colgar medallas ali, porque vostede sabe como a min que ali podes entrar buscando unha resolución e esperar anos ou entrar e que chadean no día. Eso sabe vostede perfectamente. Por lo tanto, o que sí quero dicir é que xa está esa autorización. Ten 5 minutos. Sí, mire, se chamou a Fomento e lo arreglaron en 5 días, pudo haber chamado antes. A ver, pero vostede non sabía, cando o técnico do Concello pon esas pegas, e unha delas é a Fomento, pudo haber chamado a Fomento e máis Augas de Galicia para intentar agilizalo. É dicir, se o Concello tuvera a intención de agilizalo... A de Augas de Galicia foi en tempo récord, chamei, e díxenlle ao mesmo propietario do inmoble, dixe, seguro que era un propietario que seguramente tiña influencia ali e coñecía algunha xente por cuestións persoais, vale? Iso trata de agilizalo no máximo posible. E creo que foi bastante rápido para o que é Augas de Galicia. Eu non sabía que Fomento non contestara, sabía que lle pidera Fomento, pero non teño que saber se Fomento lle contesta a Xunta, porque evidentemente eso a nos non nos chega. Pero, señor Teniente Alcalde, eu entendo que non me queira facer creer que Pulpo é un animal de compañía. A ver, se vostede chamou a Augas de Galicia, ou ao propietario, ou a quen sexa, e non chamou a Fomento, oigue, en vez de criticar tanto o retraso da oficina do AC, non pudo chamar a Xunta de Galicia e preguntarlle, oye, por que retrasades eso? E a Xunta de Galicia diríalle, home, non seades cachondos, porque resulta que nós temos isto retrasado porque temos pendiente que nos contesta Augas de Galicia e que nos contesta o Fomento. Estoulle contando que chamei, e pode corroborar vostede, pero eu non digo que non chamara. Chamei os servicios centrais e ninguén me soubo trasladar desde ali a solicitude que lle fixeran a Fomento. Ninguén me soubo trasladar. Vale, e insistín. O que pasa que chega un momento... Si vostedes
mire, aquí hai dúas cousas que a min non me parecen moi normales. Primeiro, a ver, vostede é o concelleiro, e eu podo entender que un técnico pois teña o seu propio criterio. É opinable, cando menos. Pero tampouco eu creo que, se vostede, como recoñece aquí, lle estrana e lle parece excesivo pedir esa documentación que se pideu para abrir unha simple oficina de outra administración, porque encima é de outra administración, se ainda for un particular que vai poñer o negocio, ainda se podía entender, pero non, é outra administración. Quero dicir, non é que outra administración non teña que cumplir a norma, que sí, pero, bueno, a ver, non hai que ser máis laxos, pero como mínimo hai que solicitalo. Entón, hai que intentar favorecelo, porque beneficia a la LIN. Eu simplemente lle digo, se vostede lle pareceu excesivo que o técnico desta casa lle pedira un informe a Fomento, que a mí non me parece excesivo, a mí pareceme exageradísimo, porque, concho, non afecta para nada a rúa, o que haxa ali detrás. Que hai obra na estrutura do edificio? Sí, concho, pero non vai caer o edificio para a carretera. Supoño que será poñer unhas divisións no piso ou algo, non? E non creo que afecta para nada. Entón, home, tamén cando un funcionario se vostede recoñece que se pode pasar no seu exceso de celo. Por certo, sabe que seguro que tuvo bastantes queixas dese exceso de celo dos distintos ámbitos nos que se move aquí a LIN en canto ao urbanismo, supoño, non mo quererá negar, e non lle boto culpa a vostede. Digo que ese exceso de celo supoño que vostede que tuvo algunha reclamación nese sentido. Pero, oye, trátase dunha administración, se realmente non se pode abrir o edificio, e vostedes están dicindo que é unha vergonza que a Xunta de Galicia, nunha palabra, estánlle dando caña á Xunta de Galicia. E podía parecer lóxica esa caña, pero vostedes non saben que é por culpa dun informe de Augas de Galicia e do Ministerio do Fomento que vostedes lle pediron á Xunta de Galicia. Entón, eu que lles pido é un pouco de coherencia. Se a vostede mesmo di que lle parece excesivo, polo menos intente aliviar chamando á Xunta de Galicia, chamando a Augas de Galicia como responsable de obras do Concello, perdón, de urbanismo do Concello, e chamando ao Ministerio do Fomento. Porque se en 5 días arreglou que se tramitara eso, porque houve que esperar 8 meses. Supoño que tamén sería porque xa estaba a punto de caramelo e xa o terían prácticamente ultimado despois de 7 meses. Ahora ben, eu tamén nego a maior. Eu penso que esa oficina da OAC é un parche. Eu penso, e digo públicamente neste pleno, que esa oficina da OAC é un parche. E tamén digo que nós, no seu momento, que a Consellería de Medio Rural da Xunta de Galicia, cando gobernaba o bipartito, se firmou un convenio cedendo un solar fantástico para facer un edificio que logo, por mor da crisis, non se pudo facer, porque costaba unha cantidad de dinheiro, non me acordo agora a que, pero costaba unha cantidad de dinheiro importante, e non se pudo facer, pero é que eu tanto, se temos a responsabilidade de gobernar nós, como se teñen vostedes, despois do 26, eu pídolle que pidan por ese convenio que se firmou, porque é un convenio firmado con autorización deste pleno e máis que a autorización do Consello da Xunta para que se faga o edificio medio rural. E máis, habría que facer un edificio para todo o que ten alugado aquí medio rural, porque, mire, iso que onde van para aí é un aluguer. Encima, a Rúa Ponte non é precisamente un sitio super adecuado para aparcar, porque hai bastantes dificultades de aparcamento. Por lo tanto, se poden aforrar os alquileres, agora mesmo hai alugados como mínimo 3 ou 4 baixos da Xunta de Galicia para as distintas consellerías. Oiga, que faga un edificio de medio rural que foi conveniado, e eu que lles pido é que tiremos todos por aí, porque isto eu considero un parche temporal, e considero un parche. Pero hai que ir ao edificio de medio rural integral para meter aí todos os servicios que teñen, e poder ter aí desde os bombeiros forestais hasta todo aquilo que ten que ver que a Consellería de Medio Rural, non só agora mesmo as oficinas que hai, senón todo o que ten agora mesmo e que está en condicións de alugado, ou no seu caso no que era a antigua Espodeza. Gracias. Gracias. Tamén resulta... No, que digo só unha cousa, que é moi curioso que pasa na LIN, que cando gobernaba o bipartito, que ainda se segue falando do bipartito en Santiago, no Parlamento, que é o culpable de todos os males que hai en este país, ainda a día de hoxe, todo se tivo que... O bipartito daballe pa diante a convenios e facer cousas, e logo a crise impedía facer cousas. É como o de la LIN, todas as promesas electorais do Partido Popular, finalmente, en 2011, non se puderon facer
porque chegou a crise e agora que gobernamos nós e o Concello está nas condicións que está, agora xa se pode facer todo, ata plazas de 8 millóns de euros. Pois, estas son as cousas que pasan na política, non? Por alusións. Déxame logo... Vale. A min, a verdad, evidentemente creo que estamos de acordo que ten que haber un edificio, que estamos de acordo que ten que haber un edificio medio rural, pero o que me sorprende é que 10 anos despois, ou 11, de asinar o convenio no que un goberno que ti presidías de varios anos, non sei que se avanzou, non se avanzou absolutamente nada. Se non, si vostede defendeu-no, pero que é certo que a Xunta de Galicia de Alberto Núñez Feijóo en todos estes anos non fixo nada do que tiña comprometido para a Lalín. Agora, ao final, estamos vendo algunha cousiña relativa pois ao da hospitalización a domicilio, creo que foi o único que se cumpriu. A hospitalización a domicilio, que foi o único que está cumprido. O único. Pero que o edificio medio rural, hai fotos de vostede ali na parcela, en repetidas e reiteradas ocasións, dicindo que se iba a facer xa. Presentaron varias maquetas, eu vin unha, de feito, variadas. Pero... Mire, o proxecto de execución teñeno todo tal e non fixeron nada, e iso sabe como se chama? Vontade política. E foi, pode botarlle a culpa a crise de vontade política cando eran goberno vostedes e goberno na Xunta, pero moito me temo que desde o ano 2015 o que fixo a Xunta foi tratar de secar a Lalín en investimentos. E iso o fixo o goberno da Xunta, porque os terrenos aí seguen. E o que se fixo foi un aluguer. Non se fixo nada determinante para avanzar e orzamentar nos orzamentos xerais da Xunta para que se fixera este edificio medio rural. Non se fixo absolutamente nada. O único que fixeron é alugar un local, que, por certo, menos mal que se fixo dunha vez porque van unhas condicións dignas. Pero é verdad, non se fixo nada, señor Crespo. Tenno vostede que recoñecer. Mire, eu solamente lle quero facer unha puntualización. Por favor, denlle licencia ao AC dunha vez. Axilicen eso. Non me veña con historias, porque vostede sabe, se ahora mismo sabe que lle deron o tema do Ministerio e tal, pois denlle a licencia canto antes, punto. Non entorpezcan máis a tramitación. E non me diga que vostede non está de acordo co informe do técnico, porque iso non vale para nada. Se non está de acordo... Non lle dixen eso. Bueno, que o respeta, pero que vostede que lle parece excesivo. Que non lle dixen que teño un criterio diferente. Bueno, se ten un criterio diferente, quere dicir que non ten o mesmo criterio vostede co técnico. Entón, conformidade que disparidade de criterios. Vostede como político ten que ter a responsabilidade de intentar facer as cousas necesarias posibles. Por lo tanto, se ve que, se vostede considera que o recoñece aquí, que esa petición é excesiva, polo menos palía na medida das súas posibilidades. Así que eu que lle pido, o rogo que lle fago é que lle den pa diante o antes posible. E mira unha cousa, si é certo que ao mellor algunhas inversións que podían vir da Xunta para ali non viñeron, pero eu digolle como aquel chiste que hai do catalán: se quere que lle toca a lotería, polo menos compro o recibo. Mire, cando gobernou o bipartito, eu podo presumir e presumo de que para ali viñeron tantos ou máis cartos que co goberno de Fraga proporcionalmente. Tantos ou máis. Algo teria que ver na miña xestión. Digo eu, Sabe que pasa? Eu non iba por aí pedindo a dimisión de Suárez Canal. Eu que iba tampouco lle iba a baixar a orella. Pero eu, como non estaba tocado dun pouciño de Dios, eu chegaba cunha certa humildade racional á Xunta de Galicia, chamarse Touriño, chamarse Quintana. Por certo, cos que tiñan unha magnífica relación e cos que comía como mínimo unha vez ao ano. Comía polos intereses de Lalín, aínda que fora pagando o Concello de Lalín. Pero polos intereses de Lalín eu comía con Touriño, e aí están as memorias de Touriño para corroboralo. Eu comía con Touriño unha vez ao ano e con Quintana unha vez ao ano, polos intereses de Lalín. E sabe unha cousa? Quitámoslle tanto ou máis que a cando gobernaba Fraga. Por lo tanto, eu mesmo lle digo aquí que recoñezo que esta oficina do AC é un parche. E se de nós depende, vamos traballar para que o convenio que se firmou con Quintana se cumpla na súa totalidade, porque o Concello fixo os seus deberes e a Xunta
como foi a crisis, non o fixo, pero mire, xa está o proxecto feito e todo, non hai que facer todo, porque dese conta que está o proxecto feito, de execución e todo, solamente hai que sacarlo de licitación. E digolle que hai que turrar por ese edificio. É isto que deixen de pagar os seus lugares. E doulle un minuto a Paco. Non, un segundo. Concordo co que se di e lembrarme dunha persoa clave para que iso fora unha realidade, que era Memphis. Memphis. Vale. Sí, estou de acordo, que negociino con el tamén. Fun a Pontevedra un par de veces por este tema. Este tema é tan fácil para rematar, é tan fácil como falar cos traballadores da oficina agraria, achegarse hasta ali, cando se están manifestando, preguntarlles e ver de quen botan sapos pola boca, que precisamente deste goberno non é, senón de outras administracións rexidas polo partido. Perdón, sí, porque eu fun a varias... A vostede non lle vin en unha concentración deles, eu si estiven. E seguramente a quen... Ahora estou falando eu. Seguramente botan a culpa a administracións rexidas polo partido de Pablo Casado e Cayetana Albarte de Toledo. Os que pactan con Vox. Tamén decir que no seu exercicio de humildade con... Perdón, vou a rematar. Seguramente, no seu exercicio de humildade e de bo trato con xente do bipartito, incluye cando lle di a unha conselleira que meta os papéis no cu, que seguramente en determinado tipo de ámbitos son expresións bastante normais, aínda que intuyo que a conselleira moito non lle debeu gustar, porque seguramente o papel a mellor non era reciclable, non sei. Esta é a cuestión. Bueno, procedemos á votación. Votos a favor? Ainda que sin efecto de pedir a Fomento, porque xa está. Pero bueno, é o mesmo. Vale. Seguinte punto, por favor. Seguinte punto. Señor secretario, díxense... Punto número 10, expediente 1813, moción do Partido Popular para que o Concello acometa a reparación do firme do vial que no seu día se utilizou para o derribo da vivenda contigua á vella casa consistorial. Adiante. Ben, esta moción ben motivada porque no ano 2007 o Tribunal Superior de Justicia de Galicia ordenaba o derribo dunha vivenda situada na parte traseira da casa vella da casa consistorial, da vella casa consistorial, e o que é certo é que para executar a sentencia tivemos moitos problemas. Houve moitos problemas, eu lembro-me que houve moitos problemas, e probablemente un camiño que había de acceso, ali hai unha familia que se lle pideu por parte do tenente alcalde naquel momento, pideuselle á xente, a esas familias, que nos deixaran pasar porque a casa que había que demoler, probablemente por aí veo a sentencia, non tiña acceso a ningún camiño público. E, ao non ter acceso a ningún camiño público para poder pasar cas máquinas para executar a mesma, houve que pasar por unha propiedade privada. Houve un montón de vicisitudes, e sin entrar nos dimes e nos diretes, eu direi que a familia en cuestión pois se portou co Concello ben no sentido de que deixou pasar por a súa propiedade, e máis, como había algunhas dificultades para algunhas ferramentas e algunha maquinaria, incluso deixaron dormir dentro dos seus garaxes algunha maquinaria pesada para que non tuvera ningún tipo de problema. Obviamente ali había un camiño e por ali pasouse por ese camiño que o camiño está moi deteriorado, agora máis, tantos anos despois, pero estaba por ese camiño pasouse tanto ca maquinaria, cas paleadoras, como cos camións que levaron o escombro, e dice a familia que se deteriorou moito o camiño. Eu non poño en dúda que o camiño se deterioraría máis ou menos, pero que se deterioraría. O que é certo é que ese camiño, que é unha propiedade privada, pero que tuvo que pasar por ali o Concello e pasou, está sin arreglar, quedou sin arreglar. De nós que tiñamos o que haber arreglado, está sin arreglar agora. E nós o que pedimos é que o Concello de Lalín inicie un expediente, por certo, decir que son pouco máis de 50 metros o que hai ali a arreglar, que se daría arreglado coa brigada e que se daría arreglado con o ca brigada municipal, que sería o máis fácil, ou ca brigada da Mancomunidade, que tamén sería fácil sin ter que contratar a ninguna empresa, pero tamén se podría contratar unha empresa. O que é certo é que aquí é un camiño privado
e se pos na balanza se se pode arreglar un camiño privado, claro que non se pode arreglar un camiño privado, pero é que ese camiño privado, que iso probablemente sería o problema que no seu momento habería, para pasar para esa propiedade non quedou máis remedio que utilizar ese camiño privado. Por lo tanto, parecenos que inxusta a reciprocidade a esa familia se lle arranxa o camiño, que ademais é unha obra relativamente menor, é unha obra relativamente pequena, que eu creo que nunha mañá a brigada deixo arranxado perfectamente. Por lo tanto, nós o que propoñemos é ao Concello que inicie un expediente, que faga o expediente correspondiente do punto de vista de legal, dicíndolle o que ten que tal, xustificando que por parte do Concello para executar esa sentencia houbo que pasar por esa propiedade privada e que para dar cumprimento a esa sentencia, como digo, que se faga o antes posible. Por lo tanto, que se inicie o expediente para intentar arranxar o antes posible. Moitas gracias. Señor secretario, ten a palabra. Digo porque pide a palabra. Sí, esta moción presentouse na Comisión Informativa o nos pasado. Eu estuve ollando un pouco o expediente, non estuve mirando en profundidade o mesmo. Entón, aquí hai varias cuestións previas que eu creo que cumpre que os concelleiros teñan en conta antes de debatir e antes de votar. En primeiro lugar, o que se fala aquí de un vial de acceso a ese terreno non é propiamente un vial, será un camino privado, pero tal como figura no expediente, é unha ira comunal, unha ira privada de aproveitamento de todos os vecinos. Cando se fixo o derrubamento desa casa, hubo que falar con varios veciños da zona, porque ese terreno, ese cuadrado que hai ali, é unha ira comunal. Entón, seguramente non hai ningún título de propiedade que acredite que unha persona ou dúas ou tres é dona dese terreno. En segundo lugar, en lo que se refiere a la reparación, os danos ou a la autorización que se nos deu para acceder a ese terreno, a autorización é certo que se nos deu, porque senón hubiera sido imposible facer a execución da sentencia. Para cando se pide a reparación, en realidad é unha indemnización. E toda indemnización aquí, o criterio que ten o Concello, nos expedientes que tramitamos, que son moitos durante todo o ano, é que o pida o dono, o particular, que é dono dese terreno, desa finca, e que sufriu o dano. En segundo lugar, que se acrediten os danos. En terceiro lugar, que se establezca unha relación de causalidade entre eses danos e a actuación do Concello. Aquí, en principio, non consta ningún informe, non consta ningún dato municipal que acredite que aquí hai danos. Entonces, hai que tener en cuenta tamén que esa ira comunal forma parte dun PERI, dun plan integral de reforma interior, que no seu día, cando se intentou demoler esta casa, intentou procederse á adquisición ou por vía de expropiación para a execución parcial dese PERI. Iso non se fixo. Entón, eu o que sí que pediría era que se reconduza a moción en ese sentido, bien que se desarrolle o PERI ou bien que se expropie. Señor secretario, un segundo, porque non lle están facendo caso e... Perdón, se non teñen interese no que di o secretario, díganlo e procedemos a votación. Claro que teño interés, pero poderei falar co meu compañeiro. É que é incrível, ou sea, que no noso escano non podemos falar co compañeiro do lado. O secretario que siga dando o seu punto de vista, que nos respetámolo e escoitámolo, non se preocupe. Eu por preguntarlle a Paz aquí calquera cousa non ten por que interrumpir ao secretario, que eu oigo perfectamente. Respetámolo, non o dubido, escoitámolo, si o dubido. Adiante, desculpe. Entón, resumindo, é certo que se nos deu autorización, pero trátase de unha ira comunal, de aproveitamento de todos os vecinos. E, por elo, o que procede, tendo en conta que urbanísticamente forma parte dun plan integral, dun PERI, procede que o Concello desarrolle ese PERI ou bien que proceda a adquisición desa ira comunal, a expropiación. Pero, así, reparación dun vial como se fala aquí, o sea, non hai, o sea, ni administrativamente, ni jurídicamente, é un tendo que teñen cabida neste momento. E, además, pasou un ano desde que se produzo todo eses posibles perjuicios ou danos. Eu non sei se queren decir algo máis despois do que di o secretario. Por suposto, o que di o secretario eu respeto, pero en absoluto o comparto. É dicir, aí o que non cabe dúda é que por ese camiño pasouse, por ese camiño, por esa servidumbre, por esa ira, chámelle vostede como queira, pasouse para executar unha sentencia.
E, polo tanto, nós aquí o que pedimos é que se inicie o expediente. E precisamente o que pedimos é que se inicie o expediente. Sabemos que hai problemas varios ali, porque xo sabía cando se fixo a casa. Dese conta que esa casa foi unha sentencia de derrubo precisamente por non dar a un camiño público, non dar a unha servidumbre pública. Por lo tanto, xa sabemos que hai problemas ca propiedade. Xo sabemos. Pero mira unha cousa, eso non ten nada que ver. Eu, desde logo, non vou discutir co secretario. Nós traemos aquí esta moción, ímola votar a favor, vostedes voten o que estimen oportuno, están no seu dereito. Eu só lle digo que é de xustiza arreglar ese camiño, porque ese camiño, máis ou menos, desde logo causouse un perjuicio cando se foi a executar esa sentencia. E, polo tanto, a mí pareceme que é de xustiza arreglar ese camiño, inda que sea privado. Claro que é privado. Dice o secretario que este expediente non conta con ningún informe. Claro que non, pero é que precisamente eu para iso digo, perdón, non conta con ningún informe, pois eu que pide é que se elabore ese informe. Se non conta co informe, que conte co informe. Porque eu estou disposto a nunha comisión municipal que se creou feto a declarar que como alcalde, se lle pideuse favor a esa familia, se pasou por aí e se deteriorou ese camiño. Por lo tanto, se non hai informe, que se faga. Por iso nós dicimos que se inicie o expediente. Nós non pedimos que mañán se faga o camiño, dicimos que se inicie o expediente e que se faga o expediente. E, lóxicamente, se hai que fazer ese expediente e ten que haber unha declaración miña dicindo que lle pedimos o favor a esa familia, si o digo claramente, sin problema ningún. E por nós o que dicimos é que se inicie o expediente. Que se inicie o expediente para intentar solucionalo, porque realmente causamos un prexuicio e por culpa precisamente destes dimes e diretes de que se é deste, que se é daquelo e tal, un por outro a casa quedou sin barrer. Por lo tanto, nós o que pedimos é iso, que se inicie o expediente. E nese expediente, se ten que haber unha declaración, chame vostede a facer un informe, como alcalde que era naquele momento, e poñerei por escrito o que estou dicindo de palabra. Bueno, pero o sea, o que consta é que efectivamente, porque eu fui un secretario e tive que asistir a esa... Sí, acórdome perfectamente. É certo que... E usted non se acorda que pasamos por ali? Sí, exactamente, pasamos por ali, pero eu non recordo que se metía... Perdón, e usted non se acorda... Sí, señor secretario, e usted non se acorda que se metía maquinaria dentro do seu galpón, do seu garaxe, para que non sufrira ningún tipo de sabotaxe? Vamos a ver. Home, eu creo que esa familia se portou un pouco concello. Un camión... Que era máis fácil para o Concello haber expropiado aquilo? Home, eu creo que non. Non, pero é que xa pasou o tempo para reclamar. Pero ainda que pase ahora o tempo, ese foi un favor que nos fixo a propiedade os propietarios, porque eso é unha ira comunal, é unha ira comunal, non un vial, é unha ira comunal. Señor secretario, ali a ira comunal era co camiño aquel arreglado e agora está sin arreglar. Por tanto, que siga sendo a ira comunal e o Concello que arregle algo que, por certo, estamos falando dun quítame de aí esas pallas porque estamos falando de que a brigada vai ali, bote un pouco de pedra onde corresponda e falta ali 50 metros. É dicir, que estamos falando dunha peregullada e moralmente... É que a lo mellor non podemos entrar aí. Unha pregunta. Podese facer eso? Como yo non se pode entrar aí porque é unha ira comunal de todos os propietarios de ali. O que vostede queira, pero por que lle digo eu que se inicie o expediente? Para que iniciar o expediente? Que se faga o expediente e que se poñan os problemas que hai aí e que se me chama a min a ese expediente a informar. E eu informarei como é debido, asegúrolle. E direi o mesmo que estou dicindo aquí, nin máis nin menos. Esa familia ten dereito a que se lle arregle ese camiño, punto. A ira se a propiedade un de 4 ou de 10, dá igual. Hombre, sempre que o Concello fora o causante dese danos ou dese deterioro, pero eu non penso que por señor secretario, o Concello destruirá unha das cousas, un dos problemas graves deste país é que a xente que poñedes a parte legal nas administracións, ás veces é como se acolléramos con pinzas. E mire, se nos fixeron o favor, que non o fixeron, que para executar unha sentencia nos deixaron pasar por ali libremente. Non había máis remedio, porque pedimos tamén autorización ao xulgado. Sí, bueno, xa, pero se nos deixaron... Sí, pero non había máis remedio, eu podo lle comprar eso, pero o que xa non lle compro é que nos tuveran que deixar o garaxe para meter ali a maquinaria. Eso sí que xa foi por decisión personal deles. Aí hubo un contrato con unha empresa privada que se chamaba Dentellada SL, e a empresa privada cobrou un prezo. E nese precio de licitación, o que acudiu e que foi o adjudicatario iría con todas as responsabilidades e todas as obrigaciones correspondentes. Eu creo que arreglar eso pouco costa, nós imos votar a favor para que se faga ese expediente, e como digo, se teño que fazer un informe para ese expediente, como alcalde que era naquel momento, fareino totalmente favorable a que se arranxe. Nada máis. Ben, eu supoño que algúns compañeros máis van querer intervir. Silencio, por favor. Paco, ti vas querer intervir tamén, non, Néstor? No do camiño da bella casa consistorial.
A mí o que me di o secretario, claro, é que non ve visos de legalidade a ese expediente. Eu creo que todos nos gustaría que se arreglara. Eu creo que aquí estamos todos de acordo. Se encontrara unha traza legal, pero el di que non. Ahora, queda no aire unha cuestión. Alguén enganou a familia naquel momento, dicíndolle que se iba a arreglar aquelo, e cando se fixo a obra non se lles arreglou. Alguén enganou. E non estou dicindo que neste caso fora Crespo, nin sei quen foi, pero alguén os enganou. Alguén lle dixo, pasade por aquí e vamos reparar vos os danos. Acabou a obra, liscaron de ali e ali quedaron eses danos. E claro, a día de hoxe, que di o secretario, certo, por ali entraron moitos máis coches, pasaron moitas máis cousas, e a eira é privada, pero incluso non é privada de un, senón que é comunal, e está incluída nun PERI, e polo que di o secretario, aumentar o valor de algo que está incluído nun PERI pode traer logo graves riscos. Aumentar o valor, e vostede quere que baixando aquilo... Non, eu non o creo, é o que di o señor secretario, non interpreta as miñas palabras, é o que di o señor secretario. Entonces, eu creo que haberá que arreglarlle a esa familia o problema, pero está claro que igual quen enganou a esa familia debería facer unha derrama para arreglarlles ese problema, que tamén é outra das solucións. Simplemente, pois, aqueles que enganaron a esa familia que poñan 1.000, 1.500 euros e lle arreglen esa eira comunal, esa está, que lle den eses cartos. Tamén, digo eu, é unha solución que eu aporto. Se faláramos deso, eu creo que habría moito que falar, pero ala vostedes, faguen o que estimen oportuno. Eu xa expliquei como foi, e vivín aquelo naquel momento, aínda que non en primeira persoa, si estaba ali era o alcalde e tuvo en coñecemento, como tuvo o actual secretario. E mire, cando se acabou de facer aquelo, non se pudo facer, foi certo que daquela non se pudo facer, e se lle dixo, esperade, e cando teñamos medios farémolo. E despois foi quedando, e non se fixo, así de sencillo. Pero non porque non se quixera facer. Pero, a ver, estou dicindo que ali había moitas complicacións, o que di o secretario de que é unha eira comunal, etc. A ver, como que non se hai vontade política, mire, para que estamos os políticos? Para arranxar os problemas ou para creálos? Vostede acaba de decir que non estaba de acordo con criterio político, pero se usted houbera chamado a Fomento e a Augas de Galicia, estaría arreglado do ACA hai moito tempo, pero non o fixo. Por lo tanto, claro que hai. Eu que pido neste expediente é que se inicie o expediente, e lóxicamente que se poña aí o que dice a familia, que se poña aí o que dicimos nós, e os que estábamos responsables naquel momento diremos o que teñamos que decir. E mira unha cousa, nós para executar esa licencia, para executar esa sentencia, perdón, non foi unha decisión nosa persoal, foi a execución dunha sentencia xudicial. Por lo tanto, non foi, digamos, un problema noso. E creo que a xente de boa fe, se nos deixou arreglar aquilo, pois deberíamos compensalos. Pareceme lógico. Estamos totalmente de acordo. Bueno, pois entón fágano. Pero que debería ser aquilo, pero terá que buscar unha solución. Concho, pero nós pedimos que se faga un expediente onde se contemple todo eso. Estou dicindo que se fai falta un informe meu co fago. Un informe meu. Moi ben, procedemos á votación. Adiante, sí. máis que nada, unha vez escoitado o debate, xustificar o meu voto. Vexo absurdo baremar que isto é imposible porque é unha actuación nun lugar privado, sobre todo vendo que hai contradicións. Polo tanto, vendo as contradicións, se se puido perfectamente podar un carballo privado, creo que tamén se pode baixar esta pequena actuación. O goberno, como sempre, tira as actuacións segundo a lei lle conveñen e segundo, dependendo se esas actuacións son de veciños afíns ou non son de veciños afíns. E unha vez posto en contacto comigo tamén as persoas que me demandan este voto a favor, anuncio o meu voto a favor e critico considerablemente ao goberno de Rafael Cuíña por actuar con uns veciños dunha maneira e con outros doutra. Se se pode podar un carballo privado, tamén se pode asfaltar este camiño. Non sei. Vamos a ver, ese terreo, o sea, volvo a dicir que é unha eira comunal e que non hai un dono solo, que hai moitas propiedades.
Hai moitas propiedades ali e Señor secretario, o de vostede con este goberno é absolutamente denigrante. Que? No, O de vostede é denigrante. Vamos. O de vostede é unha auténtica... Señor Cruz, chamolle a orden por primeira vez por faltar ao respeto ao secretario. Eu ratifico... Señor Rafael Cuiña, limítese a facer os informes que se lle pide. Vostede non ten culpa ninguna, pero non ten que facer ningún discurso político. Señor Rafael Cuiña, limítese a facer os informes que se lle demandan. O señor secretario non ten culpa ninguna. Señor Cruz, non ten a palabra. Señor secretario. Señor secretario, é de... Volvo a reiterar o que dicen. Ese terreno é unha eira comunal, é de todos os veciños. E o expediente que se trata aquí de resolver ten un prazo de reclamación de un ano desde que se produciron os danos. Ese prazo xa pasou, eso pasou no ano 2009-2008. Entonces, además de eso, hai que demostrar os danos, a relación de causalidade e que non pasou o prazo de prescripción. Entonces, eu creo que habrá que buscar outra salida, outra vía, pero esa... Eu creo que, o sea, se non a ves por ningún lado. Bueno, procedemos a votación. Votos a favor, votos en contra, abstención, grupo de goberno. Señor secretario, pode facer como fez o Taboada e tamén facer... Abstención, quero justificala por unha cuestión de que considera o señor secretario de dubiosa legalidade desta situación. De acordo? E o noso afecto e apoio á familia, que sabe que o teñen, e que saben que compartimos a injusticia da actuación que tivo con eles o goberno anterior. Quede ben claro. Veña, seguimos. Punto número 11. Expediente 1284, comparecencia ante o pleno do señor alcalde, presidente. Moi ben, comparto con este pleno ante o que eu considero unha das maiores felonías a nivel persoal e político que se intentaron facer con un político aquí na historia de Lalín, que é nada menos que intentar relacionar a miña persoa cunha trama de corrupción que evidentemente está en un altísimo porcentaxe vinculada ao largo do territorio do Estado ao Partido Popular. Un día, un domingo de marzo, atopábame eu de paseo co teniente alcalde, podo dicirlo, un grupo de amigos pola devesa de Bustelo, se cheganme noticias de que o Partido Popular me relaciona coa trama púnica. Di claramente que intento pasar por riba dos funcionarios en cuestións de legalidade sobre a cuestión da chamada empresa Raxo e que teño que dar explicacións convincentes ao pobo de Lalín deste engano masivo que eu quería facer. E claro, teño que recoñecer que en un primeiro momento un queda aturdido, non? Queda aturdido porque empezas a facer memoria e dis, pero con quen me reuniría eu? O que teño claro que nunca falara dunha cuestión nin semellante con ninguén, por así decirlo, raro. E, lóxicamente, chamei a quen tiña que chamar para comprobar datos de decir, oiga, en esa data que di o Partido Popular e o señor Crespo con referencia a un diario de León, con que me reunín eu, porque o mellor, non sei, metiches a pata, eu que sei. O que si tiña claro é que eu co asesor legal do asesor xurídico do Concello nunca lle dera ninguna instrucción en ese sentido, como mesmo me recoñece el. E pois quedei bastante preocupado, a verdade, non? Pero entón, claro, empeza a pedir que se me podían mirar que estaba facendo eu o día de autos. Digo, a ver, o mellor estiven reunido con xente, con quen me reunín eu ese día? O día de autos, a senda do alcalde, a senda oficial do alcalde, pois di que pasou todo o día fora de Lalín, estivo en Marín, nos despachos da Escuela Naval Militar, e posteriormente foi a Vigo a unha reunión do Eixo Atlántico, e regresei a Lalín a última hora para unha asamblea veciñal para dar conta de diferentes temas relacionados co parking Aldea Grande. E tamén había outra cuestión que non encaixaba, e que a información que fala o Partido Popular fala dunha conversa co alcalde de Lalín o mércores 16 de xullo, e claro, abonda botar unha simple ollada ao calendario para constatar que o 16 de xullo de 2015, cando eu era alcalde,
non era mércores, senón que era xoves. En 2014, o 16 de xullo, sí que era mércores, pero en esa data o alcalde de Lalín non era eu, era o señor Crespo Iglesias. Polo tanto, queda claro que o alcalde ao que se refire esa conversa, dentro do sumario da púnica, era o señor Crespo Iglesias, non era o señor Cuíña Aparicio. Falamos con o xornalista que publica esta cuestión e preguntámoslle simplemente se nos podía aclarar as datas porque había cousas que non nos encaixaban. O xornalista chamase Miguel Ángel Zamora do Diario de León. Efectivamente, confírmanos que todas as conversas da púnica que obran en diferentes tomos desta trama vinculada basicamente ao Partido Popular, din que son entre xullo e outubro do ano 2014, señor Crespo. Entón, claro, a quen fan referencia estas acusacións, evidentemente non é a miña persoa. O máis triste e lamentable de todo este tema é que vostede era consciente plenamente de que quen se reunira con esta xente, según as conversas, non era eu, era vostede. E aínda así tivo a indecencia de que saquen unha nota de prensa, primeiro por parte dunha persona que aquí non quero citar porque se disculpou, e despois ratificada en numerosas ocasións por vostede. Persoa a que eu podía ter metido algún problema e non quixen porque tivo a decencia daquela maneira de cando menos decir que erraran as datas. Polo menos el tivo esa mini decencia, ainda que dicindo que no fondo seguía pensando o mesmo, que o cual me parece grave. Pero entón, resulta que o señor Crespo Iglesias, en redes sociais, moi ao seu estilo, di literalmente: as mentiras teñen as patas moi curtas, e como Rafael Cuíña vive permanentemente instalado na mentira como mecanismo político, a dura realidade devolvelle logo zascas antolóxicos. Aquí xa levamos 2 veces a palabra mentira. Cuíña leva repetido ata a saciedade que el non coñecía o proxecto de Raxo e que non se reunira con estes empresarios, pero unhas escoitas que aparecen no sumario da Operación Púnica revelan que xa en xullo de 2015 non só se reuniu cos promotores de Raxo, senón que incluso tentou puentear a técnicos municipais que non vían ben ese proxecto para darlles maiores facilidades. É dicir, estame acusando dunha prevaricación en grado de tentativa, cando menos, non? Recoméndovos que leades esta nova publicada polo Diario de León con especial atención ao final da mesma. Outra vez máis, Rafael Cuíña volve a quedar en evidencia polas súas mentiras. Hai que ser políticamente moi sinvergüenza para dicir isto sabendo que o que tivo as reunións foi un mesmo. Eu sempre vou falar en termos políticos, ainda que vostede me ataca normalmente no personal. Hai que ser en termos políticos moi sinvergüenza para, tendo claro que quen se reunía, según as conversas, era vostede, intentar, ante a opinión pública, decir que era eu. Hai que ser moi sinvergüenza. Sigo. En termos políticos, insisto. Sigo. Pero que máis? O que se intentaba tamén era votarse a xente de Lalín e de Votos especialmente en riba de min, non? Como dicindo, Cuíña mentiu os veciños de Votos, que lle des explicacións, isto é unha vergonza, sabendo que eran eles os que salían na conversa da Púnica. E tiven que escoitar como unha persoa que eu respeto e valoro, como é Antonio Presas, a que eu lle impuxen unha folla de carballo na súa categoría de oro, di nos seus comentarios o seguinte, en contestación ao post que acabo de ler do señor Crespo. Iso de instalarse en precario pareceme moi preocupante. Instalarse en precario significa moitas cousas. Deficiencias técnicas no proxecto, concesión de permisos facendo a vista gorda, non preocuparse pola idoneidade do lugar no que se pretende instalar a planta de triturado, etc. etc. É dicir, estamos nas portas da prevaricación. Se referían a min, claro. Instalarse en precario nun lugar perigoso aínda convertía iso en máis perigoso. E remata dicindo, case nada. Outro veciño máis di que se o que conta o Diario de León é certo, o cinismo deste político é máximo, pero xa non me extraño de nada. E outro veciño máis di, isto é
leo literalmente, e perdón pola expresión, isto é ser moi ruín de Dios e falso, atribuíndomo a min. O Partido Popular de Lalín, tamén nas súas redes sociais, di que Rafael Cuíña vive instalado na mentira, outra vez a palabra mentira, para sobrevivir políticamente xa non nos sorprende. Pero vimos a descubrir que o seu engano aos veciños afectados pola instalación de Raxo de Lalín é aínda máis sangrante. O seu engano aos veciños afectados pola instalación. Unha nova publicada polo Diario de León que reproduce as escoitas a un empresario investigado na Operación Púnica revela que Cuíña mantivo reunións con promotores de Raxo e que incluso, pido por favor na zona de prensa o decoro preciso, e que incluso pretendía puentear a funcionarios que non ven este proxecto. Citan as conversas recollidas no sumario que din literalmente: ha sido con el alcalde, pero nos ha puesto muchas trabas el abogado del ayuntamiento. Se refiere un tal Salvador. Por certo, este abogado do Concello que o meten vostedes na información, non o metín eu. Eu teño o máximo respeto por este abogado do Concello, que sei que se reuniu varias veces cos abogados desta trama, ou das persoas que se querían instalar, mellor dito, e que logo se demostrou que era unha trama, e que teño entendido que era un cargo que non era o asesor xurídico en aquel momento, sino que era un cargo de confianza do señor Crespo a modo dunha especie de coordinador xeral do Concello. Eu, contra este traballador, non teño nada que decir, e máis, en estas conversas, o que di a trama corrupta é que este traballador lle poñen trabas. Polo tanto, eu creo que este traballador sí estaba facendo o seu traballo, pero o que din as conversas é que o alcalde, en aquel momento, que pretendían que fora eu, pero resulta que era o señor Crespo Iglesias, parece ser que decía que se podía arreglar. El alcalde le dijo que hiciera lo que fuese necesario y que ese suelo tenían que utilizarlo y que tenían que instalarse un poco en precario, que luego el abogado del ayuntamiento se va de vacaciones y lo deja resuelto. Isto é o que recollen as conversas da Púnica que vostede pretendía dicir que fora eu. Que vostede, de modo alucinante, que non entende ninguén en Lalín como puderon facer isto, nin os seus, pretendía dicir que fora eu, cando era, según o sumario, según estes señores, vostede. Continúo. Día seguinte, señor Crespo Iglesias nas súas redes sociais. Seguimos agardando explicacións de Rafael Cuíña, 48 horas creo que foron despois. Seguimos agardando explicacións de Rafael Cuíña respecto da información publicada polo Diario de León e das reiteradas mentiras aos veciños afectados pola instalación da planta de neumáticos de Raxo en Botos. Hai que botarlle moito corpo para 48 horas despois seguir insistindo en isto para botarmos os veciños encima sabendo que fora el. Hai que ter moito morro. E por riba, dentro deste calendario tan bonito que fai o Partido Popular, faltan 69 días para evitar que as mentiras e a colaboración de Cuíña permitan que Raxo instale a planta de Botos, a planta de neumáticos. Estaban afectadísimos no Partido Popular por esta cuestión. Tamén no mesmo día, o Partido Popular nas súas redes sociais xa pasou un día e o alcalde aínda non desmentiu a información publicada polo Diario de León sobre a súa reunión en xullo de 2015 cos promotores da planta de neumáticos de Raxo. Seguimos agardando explicacións. Sabendo xa de sobra que foran eles. Que inmundicia, que vergonza. Eu imagínome, porque claro, eu, por un tema como aquel famoso do Corpiño, no que aquí mesmo se dixo que efectivamente non existiran firmas falsas, pero que lle parecía ben a concelleira que utilizaran os seus compañeros políticamente, o que levo aguantando 3 anos, en mítines, subidos ali, abrindo mítines falando desta cuestión, casi rompendo a camisa como os xitanos, empezando con quejíos, ou diante do propio presidente da Xunta en unha mesa ali na Carballera do Rodo, tamén falando de que o señor Cuíña pretendía destruir as persoas e tal. E isto que é?
Nada menos que intentar relacionar un alcalde coa trama de corrupción Pokémon que era do Partido Popular, que, por certo, nas actas tamén se recolle, ou nos escritos tamén se recolle, literalmente, que Francisco Granados, un alto cargo do seu partido en aquel momento, estaba detrás do asunto. Francisco Granados, de que partido era? Claro. E tamén é certo que hai escritos no Concello oficiais nos que dirixidos ao concelleiro en aquel momento, teniente alcalde e concelleiro de urbanismo, Román Rodríguez, no que alguén que lle chama apreciado señor Rodríguez, entendo que isto é un formalismo, non vou entrar, pecha a porta se tan amable, non vou entrar en disquisicións de tipo se eran amigos ou non, eu entendo que non, fala dunha nave na que se queren instalar un tal Antonio Serrano Soldado, abogado do señor Marjaliza, testaferro, corrupto, da trama púnica, encarcelado no seu momento. Estos son os que se dirixían e viñan a reunirse aquí a Lalín con membros destacados, parece ser, presuntamente, do goberno de Lalín. Hai un escrito de resposta do propio Román Rodríguez de maio, creo que maio do 2014, no que di que se fixeron un informe e que en base a solicitudes feitas non se pode dar para adiante este trámite e que, no obstante, agradecemos mucho el interés que tienen sus comitentes para establecer su negocio en nuestro término municipal y quedo a su disposición para ayudarles en la búsqueda de cualquier otro emplazamiento. É dicir, Román Rodríguez di que non se pode en ese momento instalar ali. O que sí é curioso é que despois, parece ser, presuntamente, intentaron ou viñeron varias veces máis aquí. Houve varias reunións, insisto, presuntamente. E tamén que presuntamente pode haber algún tipo de comunicación na que se pide ter unha nova reunión xa en outubro, non sei se é 24, 25 ou 26 de outubro, novamente para tratar esta cuestión e seguir avanzando nas conversacións. Claro, esta reunión non se chegou a producir porque ese día foron detidos, esta trama corrupta. Non chegaron a reunirse o Concello de Lalín porque foron detidos. E eu creo que vostede era absolutamente consciente de todo isto. Eu creo, agora entenderá que, debido ás circunstancias, xa me dá exactamente igual a súa opinión sobre determinado tipo de cousas. Nunca pensei que vostede máis eu, despois da nosa trayectoria vital, incluso familiar, chegásemos a esta situación, tamén teño que decirlo. Pero nunca pensei que vostede intentara conmigo crucificarme políticamente en vida, relacionándome con unha trama de corrupción que sabía que eu non tiña absolutamente nada que ver con eso. Nada que ver con eso. E menos en un ano, o 2014, no que quen era alcalde de Lalín era vostede. E cando foi a comparecencia polo tema de Raxo, vostede mesmo dixo que en esta cuestión creía que había episodios escuros. Eu creo que é evidente que había episodios escuros. Moi escuros. E tamén decirlles que a mellor vostedes teñen amigos, contan os xornalistas, que a veces que vostedes ao mellor teñen amigos que falan demais polos teléfonos e que esta cuestión, ao mellor, pois non por min, dende logo, ao mellor vai moitísimo máis alá polo que nos contan destacados xornalistas da piel do toro, porque están instalados en Madrid, non están por aquí. E que intentou vostede crucificarme cun tema, relacionarme cunha trama de corrupción, coa que eu non tiña nada que ver, que eu non me reunín con esta xente, con ningún testaferro nin abogado de Marjariza, que era do seu partido, esta trama de corrupción, e o señor Granados, e que é unha sinvergonzonería, e que se yo fago eu a señora Montoto, ou se yo fago eu o señor Antonio Rodríguez, ou se yo fago eu a Manolo nunca yo faría tampouco, ou se yo fago eu a vostede, sabe Dios o que estarían dicindo de min por todos os lados, utilizando todos os seus recursos, os seus amigos. Vostedes, algún exministro de vostedes din que a Fiscalía te lo arregla, algún exministro de vostedes. Aquí en Lalín utilízanse outro tipo de amistades, polo que eu intuo, do que son consciente.
Pero eu non quixen chegar hasta aquí. E este tema, dende logo, non o abrín eu. É evidente. Eu non lles acusei a vostedes de estar relacionados coa trama púnica. Foron vostedes a min, de xeito vergoñento, de xeito lamentable, de xeito inasumible, de xeito denunciable. E que non teñen ningún tipo de límite, polo que estou vendo. Porque eu teño metido a pata durante estes anos, é certo. E teñome disculpado, e teño escoitado reiteradas veces en todos os seus actos reproches a cuestións coas que eu me disculpei. E teño escoitado en esta sala como se di que efectivamente algunhas circunstancias non pasaron, pero que entenden que os seus compañeros se utilicen políticamente. E ata aquí chegamos, señor Crespo. Ata aquí chegamos. Nunca pensei, de verdad, que teño estado hasta dormindo contigo, físicamente, sen tocarnos, que puderas chegar a isto conmigo. Nunca o pensei, porque eu a ti xuro, polas cenizas de meu pai, que nunca te tería denunciado. Dame igual, nunca te tería denunciado absolutamente por nada, porque está ben o xogo político. Como decía o seu teniente alcalde, aquí hasta se acertaron quinielas de quen iba a entrar a traballar, e nunca houve unha denuncia en ese sentido. E intentar relacionarme a min coa denuncia da PAC, coa que non teño nada que ver, e xuro polas cenizas de meu pai, que non teño nada que ver, e nunca me metería en eses fregados, porque sei que sempre poden ter repercusións para os demais. Eu teño claro, nunca me tería metido en eso. E con vostede tampouco. Iba a decir en pretérito, aínda menos. Por moito que lle digan. E intentou crucificarme en vida con este tema, diante dos veciños devotos. Xa veremos quen estaba a favor de meter en votos isto, Xa o veremos. Xa o veremos. Porque vais a demostrar o mellor documentalmente. E xa veremos, sí, e xa veremos por que facían esta cuestión. Quen se reunía, e debe darlle explicacións ao povo de Lalín, con tramas corruptas, non digo conscientemente, pero quen se reunía con tramas corruptas era vostede. Cos da Púnica, con que se reunía, tamén en outro sumario, creo que se recolle, con xente da Pokémon, foi vostede. Foi vostede, sí, con Ángel, o de Santiago, sí, que o sabe perfectamente. Está sendo vicepresidente da Diputación. Que se lle pode colar a calquera que veñan a falar contigo no despacho e ti non saber quen é. Dende logo, pero dende logo que non vou facer é utilizar eso como arma arroxadiza contra un contrario político. E enlaman a vida política hasta extremos insospeitables. E o lóxico é que a un mes das... Señor secretario, cale, séntese ou desaloxe a sala, sé tan amable. E quen o percibe a vostede por esta falta de respeto? Ainda non rematei. Entenda que é un tema importante para min. Pero quen o percibe? Moito teatro. Pido disculpa. Chámonme a min mesmo a orden por primeira vez. Aí me gusta. Señor, insisto. A un mes das eleccións, intentar enlamar deste xeito o campo de xogo. É lamentable entre veciños que se van ter que estar mirando os ollos o resto das súas vidas. Lamentable. A reacción nas rúas se está vendo, evidentemente. Gracias a Dios. E tamén dicir que de algunhas persoas especialmente non esperaba incluso que estivesen na rolda de prensa por a cuestión de aprecio persoal e que me dou especialmente. E dicir que se o que vostede pretendía con todo isto é que as familias sufran, as mulleres, as nais, os tíos, os nenos non que son menores e non se enteran de nada, que o conseguiu, que o conseguiu, porque a xente sufre. E xente que a vostede lle quiso moito e lle axudou moito durante toda a vida. E chegar hasta eses extremos, e chegar... Certo. Escoita, certo. Non o nego. E ter que chegar ti máis a estes extremos, mire, estánseme casi caendo as lágrimas, casi caéndome as lágrimas de indignación. E que nunca o pensei. De verdade, nunca o pensei. Intentar relacionarme con corruptos. Vostede sabe que son unha persona decente, que son unha persona de impulsos, que teño moi cuiña, teño un minuto malo, que logo me arrepinto, pero sabe que non son mala persona, e sabe que son unha persona decente, e se hai cartos polo medio, xa nin lle conto, porque, gracias a Dios, en este momento da miña vida, deso non teño problema. Gracias a Dios, nunca se sabe. A min doime especialmente por xente como José Manuel Fernández, que depende dun traballo para vivir. Eu, gracias a Dios, teño donde caer morto, non quero dicir que ti non, enténdeme ben, pero teño donde irme a traballar tranquilamente. Pero nunca pensei que ti puderas facer...
gustaríame rematar. A min gustaríame non ter chegado ata aquí. Non entendo esta felonía. Entendo a loita política, entendo moitas cousas que pasaron estes anos, entendo que non é fácil perder a alcaldía despois de 26 anos, entendo que pode existir rencor, é humanamente entendible. O que non entendo son as denuncias e o que non entendo é intentar acabar comigo con mentiras, dicindo que eran mentiras e insistindo ás 24 horas que eu facía cousas sabendo que fora vostede presuntamente. E esta guerra, non a iniciei eu, nunca a tería iniciado. Nunca a tería iniciado. E sabe o peor de todo? Que vostede o sabe. Sabe por qué? Porque me coñece. E sabe de que pasta estou feito. E sabe que podo ser moi bravo e incisivo, pero que despois teño corazón. E vostede decía un día xogar co pan dos fillos, e xogar co pan dos meus fillos non está xogando ni un, nunca pretendería xogar co pan da súa familia, a que respeto profundamente no persoal. E pouco máis. Mire, teño aquí 2 tomos enteiros de documentación. 2 tomos enteiros. A cuestión quedou tan clara que creo que hai poucas palabras máis abondan. E dicirlle que eu respetarei calquera declaración súa agora a continuación, pero lóxicamente en unha trama que vostede me intenta meter a min e que eu non teño nada que ver, o que me faltaba era ter que respostarlle preguntas. Claro, porque se fora un tema que eu fixera mal, podía entendelo. Ora, que vostede, do que me acusou a min, sabendo que era mentira, por riba pretenda facerme preguntas, ata aí podíamos chegar. Eso sí, atenderei con todo o respeto, como creo que fixen en esta intervención que era vostede, o que vostede quera decirme, aínda que este formato só podería permitir preguntas. Non o vou facer. Non o vou facer. Pode decir o que queira, faltaría máis. Pero isto é unha inmundicia, isto é unha vergonza, isto non se lle fai a ninguén. E se fose algún concelleiro ou concelleira súa, o que habería que escoitar. O que habería que escoitar durante anos. Relacionar con tramas corruptas sendo un mesmo o que presuntamente, según as conversas, o facía. Do seu partido. Do seu partido. Nada máis. Tiña palabra? Ben, dende logo que vostede para actor, se a partir do 26 non é alcalde, creo que pode facer algún tipo de casting, porque para iso non tería precio. Mire, escoitar o que escoiteu aquí hoxe, realmente vostede que vostede debe pensar que está tocado pola variña de Deus, e non, somoslle todos iguales. Os cuiñas e os crespos somoslle todos iguales, e calquera outro veciño de la lei. Pero vostede pensa que non. Aquí non lle somos como na India, non hai castas. Eu non lle son un paria de ninguén. Entende? Por tanto, mire, non queira desvirtuar a realidade, que a realidade é unha, e que vostede queira pintar dunha maneira que lle convén políticamente é outra totalmente distinta. Mire, vou explicar. No tema de Raso, tendo en conta que vostede anunciou a interposición dunha querella contra min por inxurias e calumnias, como está o tema, perdón, como está para xulgarse, xa nos veremos no xulgado, non se preocupe, xa nos veremos no xulgado. Pero mire, eu con respecto a isto quero dicirlle 2 palabras. Vostede fai moi ben os papeles de actor e de facerse un dignado. Gústalle facer as alloadas e despois, aínda que lle advirtan de que as consecuencias que poden ter esas alloadas, non se dá conta porque pensa que está por encima do ben ou do mal. E aquí por encima do ben ou do mal non estamos ninguén. Mire, nós no tema de signos metemos a pata e recoñecémolo. Vostede, cando engañou a un pedaño, como foi o pedaño de Castro, para utilizalo vilmente nun periódico para facerlle daño ao Partido Popular, vostede pillámolo cos pernas e chadeira e pideu disculpas, vale? Pideu disculpas. E aceptáronselle. E aquel expediente que estaba no xulgado non nos presentamos como acusación particular para nada.
E vostede sabe o que foi así. A nós chegounos con demostrar que vostede había mentido e había engañado. Punto. E pideu disculpas. E a vostede fixo o mesmo. Mira unha cousa. Non, eu simplemente quero aclararlo, se non lle importa. Mire, vostede ten que saber, ou debe sabelo porque me coñece, como digo que me coñece, debe saber que eu non son froilán de todos os santos para andarme dando tiros nos pés. Nos, no seu momento, o que había posta a noticia que é o noso portavoz e máis eu, se lle pideu disculpas. Porque, mire, vostede, permítame, estou yo dicindo aquí, e díxeno nos medios, se vostede non o quixeu, vostede collería o que quería ver, pero o que non quería ver, non o quería ver. Nos metemos a pata con ese tema. E sabe por que metemos a pata? Non metemos a pata non porque sexamos xente que nos quere desbordar tiros nos pés, porque é obvio. Nos metemos a pata porque en absoluto, cando a mí se me pasou eso, en absoluto me sinto representado, para nada, cas palabras que dixo o abogado, porque eso non sería do género tonto, ou é que eso non se va a saber. Por lo tanto, eu non me sinto representado para nada. Mire, os únicos que saben deste tema probablemente o señor Donsión, porque estaba antes e está agora. Por lo tanto, o mellor podelle preguntar a él. Podelle preguntar a él se quere. Porque Donsión si sabe deso. Mire, eu reuníme con esa xente, como con tanta outra. Porque como alcalde, cando unha empresa quería vir pa aquí, había que intentar, se creaba posto de traballo, poñerlle alfombra. E a mí un empresario desta terra, que é o señor Meixide, que tiña unha nave no polígono industrial, e o señor Pedro Xión, que conocía a ambos os dous, pediron reunirse conmigo. E eu non tuve inconveniente en reunirme con eles e ter unha reunión no despacho, e viñeron con outro señor, por certo que eu non coñecía de nada, pero de nada, aseguro yo. Eu non coñecía de nada. E falaron da posibilidade de poñer nunha nave de Meixide esa industria que, desde o punto de vista do que eles me venderon sin proxecto e sin nada, porque ali non había proxecto ningún, ali simplemente estaba Donsión, que en teoría era o que iba a facer o proxecto, e Meixide, que era o propietario da nave, na máis. E outro señor que eu non coñecía, e que, polo visto, das grabacións que lle colleron a él, pois eu non me sinto identificado. Porque se me sinto identificado con esas declaracións, vostede sabe como a min que eu non iba a utilizar eso contra ninguén. Por lo tanto, queda claro que... Solo unha cousa. Claro que metemos la pata. Solo unha cousa. Vostede non se ve representado nas palabras que dixo o abogado, pero si me ve representado a min. Este é o tema. Si me vía representado a min. A ver, non me terxiversas cousas. Eu estou lle dando unha aclaración. Eu non vexo representado a vostede, pero como non me vía representado eu, lóxicamente, podemos pensar que era vostede, pero xa lle dixen que era unha metedura de pata e que se lle pideu disculpas públicamente. Borráronse os WhatsApps, borráronse o que tiñamos en redes e pideuselle disculpa tanto nas redes como no medios de comunicación. E remítome porque a hemeroteca está aí para ver, por lo tanto, podese ver perfectamente. Por lo tanto, sepa que eu non me gusta pegarme tiros nos pés. E se fixemos eso é porque para nada nos víamos representados no que puñía ese diario que nos afectaba a nos, para nada. Por lo tanto, quede claro. E mire, vostede no seu alegato que fai, que como é un bo actor, intenta darlle dramatismo, vostede vese así solo, pero non se ve, por exemplo, como me vexo eu cando vostede chegou a esta alcaldía e, como dice, co pasado que temos en conxunto, intentou desde o minuto 1 enterrarme 20 metros baixo terra, política e persoalmente. E iso creo que é algo que lle demando, e creo que iso vostede estuvo equivocado. E creo que vostede, no seu momento feliz que viveu, porque na súa vida tuvo moitos tropezos, que todos sabemos, e tamén tuvo acertos. Ese foi un desacerto, e tuvo un acerto. E cando se sentía imbuído da gracia plenipotenciaria, pensou que podía xogar con todos, enterralos. Non dubidou vostede en agarrar e decir que habíamos cometido tremendas anomalías. Non dubidou vostede en decir que había pensado a ver se mandaba a Fiscalía ou non. Mire, eu sabía
que eso todo iba a mandar a Fiscalía en víspera de eleccións, como ahora recoñeceu. Eu sabía, desde o minuto 1, porque o coñezo. Mentira. Precisamente porque o coñezo. Mentira. Bueno, eu sabía que o iba a mandar. Mentira. Bueno, por logo dábamo corpo, vale? Mentira. Vale, a min dábamo corpo. Xúrolle que mentira. A ver, non me Sábeno xente do seu partido, non me sábeno porque teño non me falado xure con, nada. perdón, A ver. con compañeiros A ver, do deixe-me- meu partido dicindo Eu que eu termino. nunca mandaría eso á Fiscalía. Eu termino. E creo que Eu poden termino. corroborar. Que Eu dixen que termino. nunca faría eso. Eu termino. Mire, eu termino que non me vou a Por certo, extender. quen o pediu foi Grande. vostede. Sí, tranquilo. Eu agarro e dígolle, oiga, se non hai ninguna anomalía, se hai anomalías aí, non nos estés amenazando constantemente cada 15 minutos. Dilucidámolo. Pedín unha comisión de investigación, vostede apoiaron, empezaron a comisión de investigación. A mí nunca me deron as conclusións desa comisión de investigación, nunca. Nunca. Ou sea, que a comisión de investigación que eu pedín, vostede que fixo con ela, o que lle dou a gana. E agora colleu o que había aí e mandou na Fiscalía. Está no seu dereito, pero sabe unha cousa? A min dábame o corpo do que iba a facer nestes momentos. Dábame o corpo, vale? Moi ben, ao mellor é certo. Permítame que non o crea. Escoiteme, ainda teño que ir a ratificalo o día 14 de maio. Bueno, Non, está a tempo de que eu non faga o que non quero facer. Pero teño que entender que se Mire. vostede dá un paso, por unha chorrada, dá un paso así tal, eu terei que defender. Chorradas. E eu nunca faría isto. Chorrada Bueno, non é unha chorrada porque vale, mire, eu a vostede dixenlle ben claro. Vale, Hai vale. un ano, no mes de maio, vai facer un ano agora no mes de maio. A PAC puxonos unha denuncia. Non o teño 18. nada que ver con No, iso. pero escoite, puxonos unha denuncia. E compañeros seus saben de sobra que non teño nada que ver con iso. Déixeme argumentar, se é tan amable. Disculpe. A PAC puxo unha denuncia o día 18. O día 20 dou unha roda de prensa. O día 21 saleu a 5 columnas, bueno, a plana inteira no periódico. E o lunes eu fui á secretaría a decir, bueno, vexo na prensa que nos puxeron unha denuncia os da PAC. Por certo, todos vostedes saliron dicindo que non a poñerían, etc. Puñaron o anuncio da PAC, eu quero defenderme, polo tanto, veño aquí á secretaría saber que documentación hai que nos involucre a nós con iso que dixo a PAC na roda de prensa. En palabra do secretario, eu aquí non teño ninguna documentación. Era un expediente compartido con 50 persoas, xa yo dixemos. Eu aquí non teño ninguna documentación. Era un expediente compartido con 50 persoas. Eu aquí non teño ninguna documentación. Polo tanto, mire, a PAC que non pide ver ningún expediente, nin que nese tema non se entera, vostede, por que pensa, por que cree, por que me quere tratar a min de que son corto? Non se dá conta de que antes de Fraile foi un cociñeiro e non se dá conta de que eu sei que a denuncia que puxo Lara, que foi o instrumento ejecutor seu para podernos desprestixiar. Non é certo. Bueno, hombre, non é certo. Pero, mire, xúrolle que non é e certo. sabe quen elaborou a documentación esa que a PAC presentou no xulgado? Esa documentación elaborouna aquel famoso abogado dorense de RPT. Non é certo. De RPT, sí, pois a documentación... Non é certo. Fixo o xefe de personal. Sí, bueno... Fixo o xefe de personal. Hasta aí podíamos chegar. En todo caso, eu advirtinlle, dixenlle no seguinte pleno, dixenlle, hasta aquí chegamos. E ainda que a relación de nós os dous era cos seus altos e baixos, pero ainda nos podíamos falar, ainda podíamos comentar algunha historia, ainda podíamos ter algunha broma entre nós, dentro das distancias, lóxicamente. Eu dixenlle que a partir dese momento, por vostede querer non enterrarme políticamente, senón irme ao pan dos meus fillos, que eu, eso, que lle retiraba a palabra. E desde ese momento retirei a palabra. Bueno, quere falarme... Ainda que non nos saludemos... Quere falarme do xeto da comparecencia? Sí, ainda que non nos saludemos, que lle quede claro que quen empezou esta guerra foi vostede. Vostede, solo vostede. Vale. Por lo tanto, eu con respecto á comparecencia... O xeto da comparecencia, gracias. Eu digolle, mire, o señor Meixido e o señor Donsión piden unha reunión e eu teño a reunión. Veñen con unha persona que eu non coñecía de nada, que lóxicamente resultou ser ese abogado. Mire, Meixide, en canto que na súa nave non se pudo facer, deixou o proxecto. E Donsión seguiu co proxecto. E mire unha cousa, agora mesmo o Concello vai ter un problema grave por raso, porque con eso que anunciaron de que puxeron a denuncia, si condenan ao Concello ou hai que pagar unha indemnización millonaria, ou senón o que procede é que se vai autorizar a Raxo a poñer esa empresa aí. Indemnización como a do parking ou diferente? Non. Eu digolle que se vai autorizar
A sentencia, se sale favorable ao Concello, non pasa nada. Se sale favorable á empresa, hai unha indemnización millonaria ou Sabe a diferencia? Sabe a diferencia? Que este goberno... Non me interrompa. Eu non lle estou acusando de nada. Eu digo que pode pasar. Pero digo, só unha cousiña que quede clara. Sabe a diferencia? Con respecto ao que eu xa sei, pasa que non o podo dicir, pero xa o sei, que este goberno, en base a informes técnicos, non lle deu, como evidente, ninguna licencia a Raxo, e por iso nos levan a contencioso. A pesar de que vostedes decían que non estamos a favor, pero digamos que a ver se finalmente se sabe quen estaba a favor e en contra, porque digo que vostedes, polo que me contan importantes xornalistas, teñen amigos que teñen tendencia a falar demasiado por teléfono. Mire, non cambie, non terxiverse o que vostede considera que lle beneficia e perxudica a nós. Mire, dixen o que acabo de decir. Mire, Raxo puxo unha denuncia porque aquí no Concello inicialmente non houbo confrontación con Raxo. É certo que non lle deron a licencia, pero sabe unha cousa, porque presentou un proxecto que, desde o punto de vista medioambiental, o Concello, cando tiña que alegar, non alegou. E sabe unha cousa, que a resolución dunha sentencia que pode ganala perfectamente, si se produce, desde logo non vai ser por culpa do PP, eso tamén yo aseguro, vale? Non vai ser por culpa do PP. E se esa sentencia se produce, vai ter graves consecuencias para o Concello de Lalín, graves consecuencias. E iso foi porque houbo unha certa, eu non sei, pero aínda outro día, aínda o día aquel non hai moito, aínda supoño que estaría Don Xión falando con vostedes deses temas. Ou quéreme dicir que Don Xión aconsella a eses inversores comprar unha cousa ali no polígono así sin máis? No, eu tive algunha conversación con Don Xión neste tema. Eu digo que Don Xión non me parece unha persona tonta para nada. Digo se vostede está dicindo que eu tive algunha conversa con Don Xión. No, eu estou... E vostede recibiu algunha chamada... Perdón, pregúntolle, vostede recibiu algunha chamada de Don Xión no Senado para falar desta cuestión? Mire, pregúntolle. Non. Está seguro? Eu que Don Xión unha chamada do Senado para quererme convencer de que lle deixara... Sí. Probablemente. Probablemente. Pero non se dá conta que eu con Don Xión falo de vez en cando. Non desto. Eu en cambio non. Pero con Don Xión teño boa relación. Eu en cambio non. Cando empezou o problema de Raxo... Don Xión, según vostede, casi o culpable desto. Quen fala con Don Xión é vostede, eu non. Non me interrumpa, por favor. A ver, por favor, non me interrumpa. É curioso, verdad? Cando empezou esta cousa... Eu non falo con Don Xión, pero el sí. Cando Don Xión empezou este conto, como eu coñezo, dixenlle, oye, non me pareces parvo ningún, e polo tanto, como te metes neste berenjenal? E el mismo me contestou, no, eu parvo non son, e non me meto ningún berenjenal, eu vou facer o que estime oportuno. Pero dixenlle, pero logo ti eres tan incauto como de facer unhas inversións sin haber falado con nadie. E o que me dixo é, esa é unha historia que non che compete a ti, punto. Por lo tanto, se é unha historia que non me compete a mí, eu entendo que eu non teño por que investigar o señor Don Xión. Entón, eu que lle digo é que o señor Don Xión e máis o señor Meixide, eu estuve nunha reunión con eles e sin facer o proxecto, porque mire unha cousa que é curiosa, é que o proxecto, cando viñeron falar comigo non había ningún proxecto feito, simplemente pediron un informe urbanístico e como non cumplía a nave xa non se fixo o proxecto. Pero agora si hai un proxecto feito. E digo eu, se o señor Don Xión agarrou e preparou un proxecto de execución e obra, e cando eu estaba, veu Norber para ver se se podía facer ou non, digo eu, é tan tolo como para aconsellar a empresa que faga unhas inversións e facer un proxecto, é tan tolo como para facer un proxecto e cando foi do polígono industrial, antes de facer o proxecto, veu mirar se se podía facer. Home, considere un técnico, considere a Don Xión un técnico medianamente competente. Non me interrumpa tanto, pero non me interrumpa, por favor. Eu modero o tema. Eu deixei non falar a vostede. Que entendo que non lle interese. Entendo que non lle interese. Pero déxeme... Sí, voulle deixar agora o tempo que queira, pero digo que entendo que non lle interese o obxecto da comparecencia. Entendo. É normal. Visto o visto. Pero quéreme deixar... Pero deixeme falar, e por se me interesa ou non xe yo direi. Mire, vostede está, cando fai calquera historia por aí, gustalle moito facerse a vítima. E mire, vostede
hai un ano, que eu lle retirei o saludo, a nivel personal me refiro, díxenlle, vas por moi mal camiño. E eu retirei o saludo desde ese momento. Pero foi porque eu me sentín totalmente chuleado, enganado por vostede. E que vostede diga que esa denuncia da PAC saleu da PAC é non me considerar Xuro que non teño nada listo. que ver. Non, a mí, a estas alturas, pero, mira, por favor. Crespo, A ver, ou señor Crespo, bueno, perdón, é a igual. estas alturas entenderás que debido á situación a min importaríame tres bledos, tres narices, decir, pois mire, vostedes fixeron con non sei cantos traballadores o que lle daba a gana, según informes e tal, pero que a Por día eso. de hoxe, a pesar desa situación, dígolle que eu non tiven nada que ver, e que é certo, e poder rectificalo se quere aquí a señora concelleira de Cultura, compañeira de Goberno, Non me que se, interrumpa perdón, constantemente. estou terminando, que se nos Pero non me ofreceu tanto o interrumpa tenente alcalde como a min, constantemente. e que dixemos que non queríamos Non saber me nada deso, interrumpa pero vostede constantemente. pensa que todo Bueno, o malo ala, que hai en Lalín ala, relacionado con ala. vostedes estou eu detrás, Mire, todo, e é mentira. eu penso, sabe por que eu penso? Porque eu sei É como mentira. eu sei como funciona esta casa. É mentira. E mire, cando eu lle digo a vostedes, Mentira. a José Manuel Fernández e a vostede, na comparecencia del, Ahora que se me va a si tornar. tuveron algo que ver, díxenlle, mira, a mí non me gusta xudicializar a vida política. Eu non fixen nada que Perdón, non dixera perdón, que tiña perdón. que facer. Non me gusta xudicializar a vida política. Eu simplemente lle digo unha cousa, se fixeron algo mal, reconózcano e pidan disculpas. Recoñézcano e pidan disculpas. Se é eu que lle sobra algún moita cara, eso aseguro eu. Mire unha cousa, o tema está xudicializado. Por lo tanto, mire, a PAC puxonos unha denuncia xudicial ao goberno, á Comisión do Goberno do PP, e máis en concreto Bueno, a queren- min, queren este tema, a min rematar. e a Román. Lóxicamente, eu expliqueille que iso iba a ter consecuencias. Despois, incluso lle dei unha oportunidade neste pleno para que dixeran, recoñeceran e pediran disculpas, e nós tiríamos a rentabilidade, entre comillas, de haberlos pillado nunha alloada e acababas o conto. Pero non, aquí quixéronme aínda Conta a verdade. tratar Conta a aquí verdade. no pleno, Di que, eu no di que nos pleno. dixéchedes que Eu- se eu no votábamos pleno, pero a non, Lara do goberno xa déxame estaba acabar, todo solucionado. déxame acabar, Verdad déxame que nos acabar. dixéchedes Déxame votade acabar. a Lara do goberno e queda todo Déxame solucionado. acabar. E nós non facemos as Déxame cousas. acabar, pero por favor. Como? Pero por favor. Sí, pero sí. Será posible. Votade a Lara do Por a- goberno e queda solucionado. Porque vostedes dixeron que non tiña nada que ver con non eso e que tiñamos se nada que sentían. Pero vamos a ver, pero entón cal é a Bueno, lógica do de Raxo, da desto? igual, Pepe, da igual, estás Da- señor Crespo, a estas A alturas ver, da igual. miren, O de Raxo, a felonía, a mentira. ahora mesmo está todo no xulgado. Por lo tanto, como está todo no xulgado, a denuncia da PAC xa se resolverá como se resolva. A denuncia que eu presentei por o tema dos seguros e Seguro é plural. Perdón, vale. A denuncia que eu presentei e que a razonei o mellor que pude, Había tamén publicidade do parque en Europa, non? Xa se verá a sustancia que ten. Co mellor non a teño, a mellor tena, non o sei. Eu simplemente o que puxen ali é a documentación que collín aquí da casa. Por certo, collín aquí da casa. Sí. Collín aquí da casa porque me deron vostedes. Sí. Sí. Chámame parvo, Mire, sí. mire, non ve como vostede sempre pensa que é máis listo cos máis. Vostede tamén presuma de que, a ver, eu aquí, a ver, mire unha cousa, eu aquí, eu tamén teño... Se me das permiso, pregunto yo unha a pique por vostede- alusións que me acaba de chamar tonto. Podo lle preguntar unha? Dasme por No, alusións? pero Perdón. déxeme terminar, por favor. Eu o que digo é que, mire, quen empezou esta guerra deleznable foron vostedes. E agora, como está no xulgado o que vostede mandou a Fiscalía, que eu xa sabía que me mandaran que vostede diga que non, xa sei que me vai dicir que non, pero vostede minta máis que a fala. Eu non o creo, perdóneme, pero non lle creo. Hai Como testigos, está no ademais, do xulgado, que digo. como está no xulgado, Hai testigos o do que que eu digo. denunciei dos seguros. Como vostede por este tema de habelo implicado, señor Fernández, por favor. Sí, a punta do iceberg. O que pasa é que a punta do iceberg, vale, a punta do iceberg. Eu, como lle digo, que non fun quen empecéi esta guerra, teño a conciencia moi tranquila. Pero mire, nós non somos máis que ninguén, pero tampouco somos menos que ninguén, E vostede pensa por estar aí nese sillón de mando que ten plena potestá sobre o común dos mortales. E mire, non. Aquí somos todos iguales. Entón, se vostede empezou esta guerra
nós non imos agarrar e apandar, porque gracias a apandar e a moitas veces non defender os nosos dereitos, así nos trataron de tontos útiles algo máis do de imbéciles. de Raxo, Sí, termino. Sí, gracias. E con respecto a o que vai a pasar con Raxo, xa se verá. E con respecto ás denuncias que hai no xulgado cruzadas, tanto a que nos presentamos que a que vostede xa se resolverán. Por lo tanto, mire, van ser un xuez quen resolva eso. Non vai ser vostede nin eu. Agora ben, cando vostede me denuncia a min, está legitimado pola gracia de Dios. Cando eu denuncio a vostede non estou legitimado. Son vil e cruel. Eu denunciei non porque entendo que había unha anomalía. Porque había unha anomalía. Cando había unha anomalía, eu denuncio. Grabado no seu cerebelo e bulbo raquídeo que se vostede non me denuncia, eu non o teria... Non, porque son partes do cerebro. Mire, teño que demostrarlle que eu non lle tería denunciado se vostede non me denuncia. É que me sinto mal tendo que denunciar. Sí, claro, síntese mal. Eu síntome moi ben. Claro, vostede, mire, vostede... Senón non o farías. Perdón, mire, vostede, cando lle afecta a vostede... Algo máis do de Raxo. Mire, algo máis do de Raxo. Vostede, cando lle afecta a vostede, resulta que iso é un problema. Porque, claro, é un problema... Non me dá gana. Termino. Vostede, cando lle afecta a vostede, somos viles e crueles. Cando lle afecta aos máis, pois non somos viles e crueles. Eu xa lle dixen que con respecto a este caso concreto, metemos a pata. Pideuselle disculpas, tanto o noso portavoz como eu. Olvídete, eu non te chamei por teléfono porque non falo contigo. Vale, pero, por exemplo, se non chamaríate. Non teña ninguna dúbida. Sabe o tenente alcalde, eu, por exemplo, cando teño que falar algo co goberno, excepto con vostede e con Lara, eu se teño que chamar a Nicolás, chamo, ele é testigo, porque calquera cousa, el me chama a min. Eu se teño que chamar a Pauco Vilariño, chamo, simplemente con que non te chamo nin a vostede, nin a Lara. E a razón é esa. Por lo tanto, vostedes empezaron esta guerra. E a vostedes quixeron enterrarnos a nós. E eu xa dixen que no tema de Raxo, que metemos a pata, que se pideu disculpas, e xa lle dixen que, lóxicamente, pois non son froilán, e non me dou un tiro no pé, e se vin esa información no periódico e intentamos atacarlle a vostede, sin dúbida, é porque eu, para nada, me sentía identificado con eso. O que contara o abogado é un problema deles. Eu podía asegurar que, mire, se algunha dúbida houbera sobre mí, habríame chamado, pero mire, se realmente houbera algunha dúbida, como eso está nun sumario, habríame chamado a declarar o xuiz Velasco, que fora, entende? E, polo tanto, teña, eso é do ano 15, eso é do ano 15. 14. Sí, pero o periódico é do ano 15. Entón, se realmente houbera algún problema, houberanme chamado a declarar, e non foi así. No, perdón, isto está en marcha ainda. Escoíteme, pero non foi así. Por lo tanto, mire, eu nunca dei ningunha orden contraria a dereito, que lle quede claro. E xa lle expliquei por activa e por pasiva que vostede, desde o minuto 1, non sei se por un inexplicable complexo de Edipo, e eu non son seu pai, polo tanto, non ten por que intentar enterrarme, desde o minuto 1 quixo enterrarme, baixo terra. Gracias. Bueno, a min e a miña familia. E iso non yo perdono. A súa familia? Iso non yo perdono. Perdón, a súa familia? Indirectamente, a miña familia que depende de min, a que está comigo. Os meus fillos dependen de min. Por favor. Sí, claro. Vostedes sufren vostedes, pero os demais non sufren. Claro, cando lle toca a vostede, usted sufre. E os seus sufren. Cando lle toca aos máis, os meus non sufren, porque claro, os meus non son humanos. Gracias. Non. Señor, eu falei de concellos e concellos. Creo que non... Ah, sí, bueno, doulle un minuto, diga. Non vou nin coller o micro, solamente podría dicirte moitas cousas. Así como sempre, veña, Dios, Sí, e outros cardan a lana, sí. Señor Cruz, se ten algo que decir, preguntas, por favor. Desta volta teño bastante. Preguntas, Sí, pero... Vaya despacio que lle teño bastante, estúvenos aquí apuntando. Quero lle preguntar ao teniente alcalde se conoce a Donsión. Perdón, o teniente alcalde non comparece. Quero lle preguntar logo ao señor Cuíña se considera que o teniente alcalde conoce a Donsión e se ten amistade co teniente alcalde de Donsión. E insisto que non vou a contestar preguntas sobre... Vostede, obviamente, que non contesta... Me deixa contestar? Mira, vostede... Me deixa contestar? Sí. Se non lle contesto ao señor Crespo, entenderá que vai ser ciencia ficción
que lle conteste vostede sobre unha comparecencia que vai de acusacións graves que se fixeron contra min demostradas que eu non teño nada que ver. Entón, vostede relate as preguntas que queira, faltaría máis. Bonas preguntar. Que vostede non contesta está claro, porque, mire, todas as que lle preguntei, quería saber se a nave industrial que ocupaba Inaxus no río... Señor Cruz, se vostede non se refire ao obxecto da comparecencia, entre outros, retirolle a prensa. Retirolle a palabra. Non hai unha sola contestación. Retirolle a palabra. Sabe o señor alcalde se don Xión está detrás de Raxo e se ten vínculos ou interés en que a empresa se implante no polígono por algunha cuestión? Vostede sábeo. Sempre dá o silencio por resposta. Iso denota e connota unha total falta de información e unha cobardía. O teniente alcalde intentou defender, sabe vostede, señor alcalde, se intentou defender a implantación de Raxo no polígono de Botor en algún momento? Señor Cruz, como esta comparecencia... No. Estou falando. Como esta comparecencia, o obxecto das preguntas é relacionadas coas intervencións do Partido Popular e do señor Crespo acusándome de ter conversacións cunha trama corrupta sobre este tema demostradas que non, se as súas dúas seguintes preguntas, queda advertido, se as súas dúas seguintes preguntas... Pero que máis das... Perdón, estou falando. Señora Celia, fágame un favor. Se as dúas seguintes preguntas non se corresponden co obxecto da comparecencia, retírolle a palabra. Vale. Aquí estáse falando sobre a trama púnica. Eu quero que vostede me recoñeza ou non me recoñeza se vostede tuvo algunha relación coa trama Gürtel. Obviamente, hai unha serie... Vostede tuvo algunha relación coa trama Gürtel? Aquí todos poden preguntar, eu tamén podo preguntar. Que lle pesa a vostede agora dos emails con Correa? Por que vostede declara aquí non grato ao señor Trillo e, sin embargo, vostede non ten as narices de declarar aquí non grato, por exemplo, ao señor Pablo Crespo? Que problema ten vostede con aquel email? Por que se eliminou das redes ese email? Pero eu sigo conservando ese email. Vostede falou ca trama Gürtel ou non falou ca trama Gürtel? Que problema ten vostede para falar de certas cuestións? Ten algún problema? Teatro tamén non sei facer eu. Eu tamén sei facer teatro, hombre. Seguinte pregunta. Moi ben. Voulle ler que hai veciños que están probablemente moi cabreados. Vostede politizou, por exemplo, o tema de Trillo, non? Recoñece vostede que politizou o tema de Trillo? Ben, queda retirada a palabra da comparecencia en vista de que despois de reiterados anuncios non se corresponde co obxecto e as preguntas da comparecencia. Vostede é un alcalde autoritario. Veña. Vostede é un alcalde autoritario. Seguinte punto. Non facemos retraso. Pois a nós non nos destedes ni siquiera polo correo, A ver, vamos a ver. A nós destenos deses correos que mandades. Vale. É que nós aquí temos 1, 2, 3... 4 temos nós. Vale. Vale, eu digo as do goberno. Non hai problema. Eu, porque me chames tonto, non teño ningún problema. E o da publicidade do Parking Europa tamén analizamos cando queiras. A ver. Señor secretario, faremos o descanso cando estimemos con 20, vamos sacando asuntos para adiante, porque creo que moitos deles non vai haber suficiente debate, é dicir, van ser cousas rápidas. Bueno, pero vamos votar a ausencia, e se ti crees que retirar as mocións de Juan que presentou por urgencia, pois se retira. Bueno, pero sábamos... Non damos ni siquiera mirada a documentación. A ver, algunhas sabedes, porque... Algunhas sí, Concho, pero vamos a ver, porque unha das cousas que quere retirar
é a proposta do SAF, vale? E isto está falado, porque non era só modificación de crédito, hai unha proposta para que se poida facer o pago delegado do SAF, vale? Hai certas cuestións, e logo 3 son mocións, e 3 son mocións de Juan. Por lo tanto, o que eu creo, vamos vendo unha a unha, e se non nos poñemos de acordo, e vamos para máis adiante. Pero vamos vendo unha a unha. Pa xuño. Non, home, quedamos en facer outro pleno, sí. Pero, por exemplo, o asunto do SAF terá que quedar resolto hoxe. Me entendes? Non hai ningún problema, pero toda a documentación, vemos, hai que ter outro, a parte do pleno das mesas, ti falaches de ter outro pleno. Entón, se temos que ter outro pleno, traedei e traemos mirado. Hai unhas mocións de Juan. Sí, pero Juan. E a Feira dos Carballiños. Como se collen a documentación esta que non a temos, e se fai outro pleno, puderan quedar as túas mocións para ese pleno, porque sería un pleno... Pero dos Carballiños tamén o falamos. Pero, a ver, aquí hai unhas cousas que teñen urxencia. A Feira dos Carballiños non vais a celebrar, iso pódese meter. E o do SAF pódese meter, estamos de acordo. E hai unhas mocións de Juan. Pero as mocións de Juan e máis toda esta documentación que nós non demos visto... As viñas apróbanse rapidísimo, porque non lle fixestes caso en todo o mandato, eu ni las expoño. Ahora está o presidente do pleno usurpando en certa medida, imos votando unha a unha a urxencia, o que non estemos de acordo de urxencia, vamos... Eu retiro... Vamos a ver, a Nico. nos aquí presentástenos... Espera. Perdón. A ver, perdón, no, vou... Eu retiro todo... Perdón. A ver, vou a poñer un pouco de orden, porque como fun ao servicio un minuto e creo que me perdín algo. Algo me pode explicar exactamente que está pasando? Hai 7 puntos, que pasa con estes 7 puntos? Que nós non tuvemos, algúns foron comunicados onte, non tivemos tempo nin de velos. Vale. Entón, piden que se aplace para un pleno extraordinario. Comunico, dixo que teña que haber un pleno extraordinario, eu diría, deixalos, incluso se Juan accede, as dúas mocións de Juan e máis eses, deixámolos, e metemos agora os que son de urgente cumplimento, que é a dos Carballiños, que xa foi falado nas comisións informativas, e metemos tamén o do SAF. E o resto, podemos, unha semana. Perdón, podemos meter o das rúas tamén? O das rúas non é nada... Pero, a ver, deixade, ese é un dos que queremos ver, porque non temos nin a liquidación, Paco, non temos nin a liquidación. A ver, vamos a ver, con respecto a das rúas, ti quedaches comigo nunha cousa. A liquidación... Pero, señor, por decir unha cousa que me dio o interventor, o expediente é o mesmo, No, pero, se non digo que non, pero simplemente deixádenoslo ver, porque aquí hai 15.000 euros para a Asociación dos Gatos. Queremos velo, porque a min chamoume onte Celia, pero realmente eu non tuve tempo nin de velo. A priori, 15.000 euros pode parecer unha cantidade exagerada ou tal, pero hai que velo, porque o mellor é normal. Eu xa che dixen que o vamos ver, pero nós non tivemos nin tempo de velo. Cheganos documentación 5 minutos antes, entón, Nico dice que ten que haber un pleno. Entón, se ten que haber un pleno, se Juan acepta esas dúas mocións, por favor, pois que vayan a ese pleno as dúas mocións de Juan máis os asuntos, e unha das cousas que quero ver, Paco, é que ti dixeran a min, estás aquí para corroboralo, sobre o 1 de abril, o 1 de marzo, dixéxeme, o 1 de marzo o interventor vai ter feita a liquidación, e en canto que teñamos os datos da liquidación, e iso dixéxeme ti, o 1 de marzo, canto que teñamos os datos da liquidación, sentámonos outra vez, vemos como está todo e dámoslle para diante. E eu dixenche, sí, no, pero era todo, porque, a ver, ti dixeches, en canto que houbera a liquidación, que tiñamos unha reunión, que nos sentábamos para ter unha reunión, pero nos a liquidación nin a vimos, Paco. Unha reunión para que? Unha reunión para determinar o que facemos con o tema dos remanentes, porque tamén quedaron o tema dos alcantariados, e ti dixécheme que tiñas toda a intención de metelos. Vale, neso que quedou do ano pasado, claro. Claro, pero quedaron as rúas e mailo, chirme. Vale, entonces, eu que che digo é ter esa reunión. O tema das rúas... Eu que che digo é ter esa reunión que ti me dixeches que íbamos ter cando houbera os remanentes. Polo tema que estaba acordado do ano pasado e que non sei se... Vale, sí. Entón, se vai haber un pleno para a semana que ven ou así, metemos todo isto. O tema das rúas é algo que temos acordado aquí. A ver, Paco, que eu... Por iso entendo que non ten máis debate. Digo que non, simplemente que, mira, a liquidación, nós, por exemplo, pedimos vela, nós non temos acceso a liquidación. Vemos no expediente, o que subyace no expediente, cando hai unha modificación de decreto, é que hai a liquidación aprobada por decreto, pero nós nin a vimos. Pero, insisto, o tema das rúas é algo que quedou sin executar o ano pasado, incorpórase. Oye, Paco, e as rúas non poden esperar... Que máis dá unhas semanas máis con unha semana menos? No, eu xa entendo... non, a min dame igual. Por logo, eu que che digo eu. O que me temos acordado, o normal é respetalo, digo eu.
Pois por eso, Pero entón é que eu digo... quero mirar a ver se se pode meter os alcantarillados ou non para pedírvolo ou non vou pedir. Pero iso independientemente da rúa, quero dicir, as rúas temos un acordo. Estamos, non, é que Pero non tamén entendo temos por un que vamos acordo. demorar. Temos un acordo que o día 1 de marzo nos iba a dar a liquidación, Sí, pero non que nos estivo. sentábamos, Pero non- si non se dou feito antes, de acordo, eu non che estou culpando de nada. Era 1 de marzo, pero non se dou feito o 1 de marzo. Entón, eu que digo é, si vos parece, como temos que ter un pleno extraordinario, metemos os expedientes de modificación de crédito, agás os de Arfeira dos Carballiños, que é dentro dunha semana, e urge, e máis o do Perdón, é o da banda que e o da banda da triloxía, que estamos de acordo. O do SAF. O do SAF é o que máis urxe. Entonces, o do SAF. Eses tres. Se vos parece. Estamos de acordo todos. Pero, digo, as rúas que vamos debatir, é que o que non entendo. Pero non é debatir nada, para que eu simplemente quero ver a liquidación, e quero sentarme, que é o que acordamos de sentarnos, eu quero ver se se poden meter os alcantarillados, por exemplo, eu que quero ver. Eu quero ver se se poden meter os alcantarillados, que acordamos. Claro, pero independente, se se pode ou non, os sumidoiros... Estamos falando dunha semana. Sí. Listo. Veña, vamos. Votamos... Espera. No. No, pero espera, para que quede claro o que imos facer, a folla de ruta, por así decirlo. Vamos a debatir ou aprobar ou non aprobar 3 expedientes por urxencia. Propoño votar a urxencia dos 3 en conxunto e logo desgranamos, se pode ser polo miúdo ou brevemente, como queirades, os 3 expedientes nos que intúo que estamos de acordo, vale? Carballiños, banda... Esa está. Era triloxía, o SAF E Carballiños, eso. Veña, Se poden debatir xuntos. veña, votamos... Perdón, votamos... Non nos ides aprobar Déixenme... que se debatan xuntos. Sí, pero despois. Déixenme... Non, ese se pode cambiar un pleno porque nas comisións non se pudo cambiar o outro. Se pode facer... Que, claro, o transfuga nin auga... Déixenme... Nico, por favor. Déixenme dirixir o pleno. Podedes poñer tamén cambiar ese? Por favor, déixenme dirixir o pleno. O das eleccións? Propoño a votación... Do martes. Xa está, hombre, deixa un pouco traballar a xente. Bueno, perdona, home, se queres tranquilo. montar un show, vaite non sei, No, ata Maguelo. Estaba falando en serio. Aquí estamos os representantes do povo de Larín. Propoño votar un show, dixeches ti un show. Chámolle a orden por segunda vez. Propoño votar a terceira vez, como saberá vostede, e pode decir o seu secretario, será expulsado da sala. Propoño votar conxuntamente a urxencia dos 3 expedientes dos que acabamos de acordar. Votos a favor. Unanimidade. Empecemos cos expedientes, señor secretario. O expediente do SAF, coa proposta do Conselleiro Delegado de Benestar Social. Simplemente, este expediente é un trámite que dá continuidade ao que fixéramos antes, que é a modificación de crédito, e simplemente propoñer, vou non ler textualmente, vale, para que quede máis claro que he explicado, seguindo co informe aprobado polo asesor xurídico que aprobamos en pleno, seguindo coa modificación de crédito, o que propoñemos é a adopción dos seguintes acordos. Proceder ao restablecemento do equilibrio económico do contrato da prestación do servicio de axuda no fogar, prestación básica e para persoas en situación de dependencia, é modificado polo que se refire ao seu orzamento máximo por acordo plenario número 6 do secadado na sesión do 31 de agosto de 2018, que foi cando fixemos a ampliación. Segundo, o dito restablecemento terá efectos desde o pasado día 1 de xaneiro do ano en curso e se levará a cabo incrementando en 1,30 euros o custo hora inicialmente establecido na cláusula segunda do contrato, máis o IBE correspondente para cada unha das modalidades do servicio. A autorización do correspondente gasto quedará condicionada a aprobación definitiva do expediente de modificación de créditos, ou sexa, cando entre en vigor a modificación de crédito que hoxe aprobamos. Terceira, facultar o concelleiro delegado propoñente que cando a modificación de crédito entre en vigor xa non serei eu, para levar a cabo cantas accións fosen precisas co obxecto de acadar o fin do acordo que se adopte. Eso é o que se pretende. Simplemente que como non temos plenos nun período longo, no período interplenos, cando entre en vigor a modificación de crédito, se pode empezar a tomar as decisións para pagar este acordo. Vale, veña, algunha consideración?
Nos parecenos ben, xa o falamos nas comisións, simplemente por engadir, quizá para que quede ben remarcado, poñer tamén que cubre, que quedaría cuberto o exercicio completo. Porque mencionas que é desde xaneiro, e, bueno, non te escoitei, ao mellor si figura, pero eu creo que sería con 20. Si non, pon aquí, mira. Vale, si está recollido, perfecto. Que quede recollido hasta o 31 de diciembre do 2019. Estimación aumento gasto carto trimestre, é dicir, que o recolle... Vale, eu agora non te escoitara que leres, pero se está no documento, nada que engadir pola nosa parte. Vale, gracias. Procedemos á votación deste primeiro punto, ou queredes votalos conxuntamente? Bueno, votos a favor, veña, vale, votos a favor. Veña, seguinte punto. Tere, veña. Vale. Un minuto. Nada, é unha subvención nominativa por importe de 4.500 euros para a celebración da Feira dos Carballiños, que vos vou dicir que non se padre da Feira dos Carballiños, co cal é concesión dunha subvención nominativa. Alguna cousa? Votos a favor? Perdón, non sei se queréis intervir, Paz. Terceiro punto. Bueno, como sabedes, chegamos a un acordo coas bandas de Merza, Silleda e Lalín para este domingo, un día curioso, habendo eleccións, pero que non se podía ter outro día, parece ser, según eles. É un concerto das tres bandas conxuntamente con diferentes temas, cada concello pon unha parte, son as tres partes iguais, en función, lóxicamente, a unha serie de gastos que lle xeneran este concerto. 3.500 o Concello de Lalín, 3.500 o Concello de Silleda e 3.500 o Concello de Vila de Cruces. Se queredes algún tipo de explicación engadida, con moito gusto resposto. Entendo que non. Votación, votos a favor, unanimidade. Rogo se preguntas, por favor. Pero non dixo que quedan para o próximo. Quedan para o próximo, pleno. Rogo se preguntas, Partido Popular, adiante. Non hai. Bueno, sí, digo porque eu vou abandonar o pleno, quero dicir unha cousa. Paco, por favor. Paco, por favor, un segundiño, déxame. Porque vou abandonar o pleno. Entendía que era o último derradeiro pleno deste mandato, aínda que vai haber un extraordinario, pero ordinario é o último. Eu quero agradecer, a pesar de tantas tensións, Nico e Paco, por favor, un segundiño, a laboura de todos aqueles concellos e concelleiras que deixan a corporación, a José Antonio, o seu talante habitual e agradecido, a Antonio Rodríguez, a pesar de moitas loitas, moitas malas caras e moitas tal, recoñecerlle o seu inmenso traballo durante moitísimos anos no rural de Lalín, non me doen prendas. Manolo, sabes que te considero amigo e que tes todo o meu respeto e afecto persoal, e a miña compañeira e amiga Celia Alonso, que moitas gracias polo teu traballo destes anos, e a meu, perdón pola expresión, irmán Santi Castro, que o haya moitos concelleiros no futuro de Lalín sexan da túa capacidade. Nada máis, moitísimas gracias. Logo das por suposto de que eu continuo no pleno. No, eu tamén logo quería facer... Simplemente no mismo tono que fixo o alcalde, agradecerlle a labor de todos os que loitamos con maior ou menor acerto por defender os intereses de Lalín, especialmente aos meus compañeros que non van a repetir, a José Antonio, a Antonio, a Pincho e a Sé, que non está ahora aquí. Agradecerlles a súa laboura, e do grupo de goberno, pois quero ter unhas palabras cariñosas para Celia polo seu talante, porque teño que decir que foi unha das persoas do goberno cas que nunca tuve ningún problema, e que cando facía algunha cousa que non nos parecía ben, pois non intentaba terxiversala, casi mo recoñecía, co cal tamén me quitaba armas, o cal non é bon políticamente, porque despois quedaba por así que moitas gracias, Celia, polo teu talante e pola túa bonomía.
e a todos os que traballamos aquí. Moitas gracias. Eu tamén, inda que o presidente do Pleno, quería dicir unha cuestión. Evidentemente, eu tampouco vou estar. Non, pero queda un pleno extraordinario. Pero, a ver, porque eu teño que tamén consultar certas cousas, non sei se podería estar ou non no seguinte pleno extraordinario, que é unha das cuestións que teño que ver. Vale, non o sei. Bueno, eso queda convidado toda a corporación si salgo elexido. Pero quería dicir unha cuestión, decir que gracias a todos, que ao final pois un marchará aquí sin rencor, inda que quedan plenos de despedida, como di Paco, pero non sei ao 100% se poderei estar, porque logo pois empeza outro traballo, que si vou anunciar é que a partir do día 31, co remate o mes, o que si renuncio a dedicación exclusiva, vale, para que facer a campaña, pois, digamos, por libre, sí. Pero porque quero. Vale, porque non podo estar, porque non vou poder estar aquí. No, pero se dixo alguén, non tes problema ningún. Non teño problema, pero non vou. Me refiro que non ten ningún problema. Pero non vou poder estar aquí todas as horas que precisa o Concello e entonces non me parece xusto, se non podo dedicar todo o tempo cobrar do Concello, simplemente por eso. Se preguntas. A ver, hostia. Digo, se non vai estar, eu non me despido de ninguén porque hai outro pleno. En todo caso, se eu quero facer coa salvedade que de Nico, por se non está, eu sí que lle quero recoñecer o bo compañeiro que foi de goberno, co meu carácter, ademais, e en todo caso recoñecerlle o traballo que fixo, e dos demais se me despedirei no próximo pleno, dos que non ides estar. Pero sí que quero ter ese recoñecemento con el e que ademais foi moi cómodo traballar ao seu lado. Bueno, pois moitas gracias, Paco, xa sabes que é recíproco, ademais. Imos con rogos e preguntas. O que sí deberíamos quedar establecido é o día de seguinte pleno, pero creo que debemos facelo unha vez que remate o martes, pero creo que debemos facelo unha vez remate, porque temos que falar coa técnico de contratación, porque un dos asuntos que queríamos traer era un asunto relativo á auga. Entonces, inda onte mesmo chegou a estrutura de costes, darlle tempo aos técnicos municipais, a técnica de contratación, o señor interventor e o señor secretario, que van ter que informar sobre iso, a ver o tempo que precisan. Non vayamos a apresurar a convocatoria. O martes 7 eu creo que sería un bo día, pero logo falámoslo os portavoces, os voceiros, e creo que podemos chegar facilmente de acordo. E nada, rogos e preguntas. Juan, creo que tiñas a... Non sei se teñen... Eu empezo. O rogo, pois é, un dos rogos comeza por decir de que, por favor, contestedes as preguntas. Todas as preguntas que fixen sobre Improtec e sobre o tema do Muiño de Cuiña non tuveron ningunha contestación. Ao non ter ningunha contestación, simplemente hoxe ao ver o decreto da alcaldía ratifica que debe haber unhas presuntas ilegalidades moi exaxeradas. Non contestar non deixa de ser unha falta de transparencia total e non deixa de ser cos lalinenses que teñen que baremar a quen van seguir dando apoio, porque aquí todas as familias son iguales, todos temos que cumplir a lei e parece ser que se está demostrando que hai familias que non cumplen a lei. Perdón que te interrompo. Rogo, por favor, que se me contesten as preguntas que fixen no anterior pleno na máxima urxencia posible, porque eu así as vou a volver a registrar. Xa vos digo, é un insulto á sociedade, que non estedes contestando ao concelleiro non escrito. Pero non tes ninguna contestación ás mesmas? Non teño ningunha contestación, ni la máis primeira. Están todas de arriba a baixo sin ningunha contestación. Creo que están contestadas. O mesmo que vos criticaba desde o goberno anterior, facédelo durante pleno sí e pleno tamén. Seguinte o rogo. Seguimos para adiante, seguimos. Obviamente, o tema de Raxo, ahora xa que o alcalde marcha e te quedas ti como alcalde, pois xa se pode dirixir moito millor as preguntas de Raxo á túa persoa. Polo tanto, Nicolás, co teu talante tan
tan conciliador que tamén che agradezo, con cal non teño ningún problema contigo polas formas. O fondo teu é outra cousa, porque o que esconden as túas formas son presuntas tratos de favor a amigos, e eso non me gusta nada. Teniente alcalde, perdón, señor secretario, tome nota deso, vale? Presuntos tratos de favor a amigos e a empresas amigas, e vetos, e xa dixen que non iba a ser cómplice das actuacións deste goberno, e por eso mismo, seguinte rogo ou pregunta. Seguinte rogo ou pregunta, sigo falando, e por eso mismo dixen neste pleno que ao non ser cómplice con certas actuacións a certas empresas, e que me tiña que ir a concelleiro non adscrito. Gustaríame preguntarlle ao señor alcalde se cando pedía a dimisión, e apunte, señor secretario, se cando pedía a dimisión do concelleiro non adscrito era porque eu non estaba preparado para aceptar sobornos ou patrañas ou estar nas cloacas como aceptaba o que quería que poñer no meu cargo. Recordo que pideu a dimisión para que o concelleiro que entrou, Piqui, quería que ele entrara. Sería logo, pregunto yo ao alcalde, sería porque eu non aceptaba tratos de favor hacia a miña persona ou sobornos? Sería por eso? O teniente alcalde, pregunto yo ao teniente alcalde, conoce vostede a Don Xión? Ten amistade con Don Xión? A que Don Xión se refire? Porque coñezo a moitas persoas en la Coñece LIN. os dous, non? Coñezo polo menos a 15 persoas en la LIN que se apellidan Don Xión. Siga vostede facendo o que queira e non conteste. Sabe o teniente alcalde que Don Xión está detrás de Raxo e ten vínculos ou interés en que a empresa se implante no polígono de Botos? Sabe eso vostede, señor teniente alcalde? Sei que se vostede se refere a como é José Luis, pero Don Xión é unha persona que ten unha empresa de la LIN, que traballa en la LIN e fai proxectos. Que é o seu traballo lexítimo. Claro, é o seu traballo lexítimo. Por certo, curiosamente gana proxectos seguido en la LIN, curiosamente. É unha cousa, unha realidade. Moitos, e a compañeiro seu, non soe. Que gana moitos proxectos. Sí, gana moitas adxudicacións, non? Verdade, non? Ganou moitas, non? Si vostede o di. Pero este Don Xión, non? É compañeiro seu, é amigo seu, milita non soe este señor. Os datos de militancia dos partidos políticos non se poden ofrecer. Vostede parece mentira que non o saiba. Vale. Vostede sigue igual sin contestar. Vostede, como teniente alcalde, como concelleiro, defendeu a implantación de Raxo en Botos nalgún momento? Eu vouche contestar por escrito. Varme contestar por escrito? Bueno, pois eu creo que ti eres moito máis valiente co alcalde, home. A ver, recapacita. Vostede intentou defender a implantación de Raxo en algún momento en Botos? Por escrito. Moi ben, por escrito. Atreverías a negar que intentaches favorecer cos teus argumentos a implantación desta empresa en Botos? Atreverías? Vouche contestar por escrito. Por escrito, como sempre. Por escrito despois, veñen as preguntas sin ninguna contestación. Así está. Veñen así. Moi ben. Seguimos preguntando. Tranquilo, César, que pouco tempo che queda a ti neste concello. Tes que ir cos bártulos para outro lado. Non fagan alusións a xente que se encontra fora do... Fago alusións. Xo veredes canto tempo lle queda. Creo que ten vostede dúas... Aquí non hai ningunha contestación feita. E está a disposición da prensa e vai estar a disposición, xa está a disposición da prensa. Vostedes non contestan a nada. Se dixen cambio ou limpieza, quería dicir. É claro que o dixen, pero que vos sodes máis do mesmo. Sodes máis do mesmo. As mesmas políticas que criticabades, aquí as facedes. Seguinte pregunta ao rogo. Seguimos preguntando. Por que, entonces, Celia Alonso, concelleira de Medio Ambiente, se cae da lista do PSOE? Tantos parabéns, hasta Crespo lle dá os parabéns, pero por que se cae? Porque quere. Ou será un castigo polos malos resultados na política medioambiental do Concello? Será un castigo? Mire, esta voulle contestar. Gracias. Esta voulle contestar, inda que non son eu o responsable de facer a lista. Gracias. Vale. Pero non teña vostede ningunha dúbida de que se Celia Alonso quixera ser concelleira, se Celia Alonso quixera ir na lista nun posto destacado de saída, iría. A peor concelleira da historia de Medio Ambiente. Cada das súas actuacións foron un escándalo, pero bueno. Seguinte pregunta. Eu sabiría moi ben se a levaría ou non a levaría na lista. Eu desde logo que non, con tantos escándalos, para nada. Non fixo unha o dereito.
e os lalinenses estanlle pagando. Seguinte pregunta. Será, Celia, que non compartías as opinións de Nico sobre Raxo? Pode ser que non compartiras esas opinións? Ou refrendas todas e cada unha das opinións de Nico sobre Raxo? Seguinte pregunta. A ver, pero deixa ya a Celia. Celia. Compartías todas as opinións de Nico? Por escrito. Todas e cada unha. Moi ben, non sabes, non contesta, non moi ben. Nico, desde Europa vas facer forza para defender o medio ambiente e evitar a implantación de Raxo en votos. Eso vai poder facer? Por escrito. Por escrito, moi ben. Vas facer tanto ruido con Raxo como fixeches cas fragas? Vas tatar tamén ali un neumático en votos? Por escrito. Bueno, sí, claro. A ver, esa foi simpática. Ten algo que ver que Raxo teña vínculos con algún socialista local, se que os ten, para que non se lle dea un trato, estáse lle dando un trato mellor que a Fenosa, bueno, ou agora Naturgue ou como se chame. Ten algo que ver que Raxo teña vínculos con algún socialista local? Vostede non se enterou de que se lle denegou aquí a licencia, non? Bueno, si, home, si. O trato de favor ben se veu. Señor, o señor Cuíña reuniuse con Don Xón para o tema de Raxo. Contestará o señor Cuíña. Contestará o señor Cuíña, pero como non está, que apunten. Preguntarlle ao señor Cuíña se lle dou ánimos para que seguira adiante a Don Xón. Ou se volveu a reunir con el para decir que desistira cando cambiaste de opinión. Tamén quero preguntar, que apunte, se aquí se pode falar da trama pública, por que non se pudo falar da trama Gürtel en ningún momento? Por que non se lle pudo dar, por exemplo, a Vicente Agulló un trato meritorio nunha moción que se fixo e todas esas propostas quedaron en saco roto? Non se pudo falar dun correo, que se queredes paso a leelo, un correo do que... Cale a pregunta? Non, vou a preguntar se este correo, voulle preguntar ao señor Cuíña, se este correo que vou ler era o correo que era el quen enviaba ao mundo da Gürtel, Rafael Cuíña. Pon aquí, dentro de pouco estaré por aí al finales de mes. Xa o xuntarei un correo que lle manda a trama Gürtel, non? Mándalle a empresas relacionadas coa trama Gürtel. Ahora unha pregunta que teño moita curiosidade. Cal é a dirección da trama Gürtel? Aquí este correo está mandado, vamos a ver, está borrado. Pero cal é a dirección de correo da trama Gürtel? Pois ten que ser simpático. Asunto Garganta Profunda e para gerencia do grupo de Francisco Correa de empresas, non? Estas empresas que poñían cartos para a trama Gürtel, estas empresas. Deso non se pode falar en la LIN. De Pablo Crespo, señor secretario, apunta aí, pregúntelle ao señor alcalde se de Pablo Crespo non se pode falar en la LIN. Pregúntelle ao señor alcalde se recorda os emails que publicaba a Francisco Correa, que lle enviaba, recorde. Preguntarlle ao señor alcalde se tuvo algunha relación ca trama Gürtel, se lle mandou a trama Gürtel algún email, algunha persoa que poida estar relacionada ca trama. Mire, ao señor alcalde quero lle preguntar unha cousa, e esta facémola moi tranquilamente. Señor alcalde, cando Victorino Agulló te agarrou por donde te tiña que agarrar, que fixeches? Conta ti mesmo eso. Existiu en algún momento, aceptou en algún momento Victorino Agulló, señor alcalde, unha importante cantidade de diñeiro, de cartos, para retirar unha denuncia que enterraba políticamente ao señor alcalde? Repito esta pregunta. Victorino Agulló, empresario de Plantadeza, aceptou unha importante cantidade de cartos para retirar unha denuncia que enterraba ao señor alcalde como político? Estaba encopiada? Se queredes... Alá que siga. No, claro que sí. Pregúntelle tamén aí se lle teño que traer un pañuelo ao alcalde para todas estas lágrimas de cocodrilo secalas. Pregúntello tamén, se quere. Bueno, a ver... No, sigo para diante, pero aquí non me podes cortar. A ver, sí. Aquí non me podes cortar. Escoite un segundo, podo lle cortar. Segundo, a ver, vostede ten dous apercibimentos, non é un por cada presidencia. O terceiro vaise fora. Pero preguntar por preguntar. Non, cando se pregunta neste salón de plenos, pregúntase con respeto, sin cachondeo e sen sorna. Vostede pregunte con respeto.
E nunca me dirixín así a vostede, pero pídolle, por favor, que neste último pleno ordinario... Varias veces. Neste pleno ordinario, faga o favor... Vale, pido disculpas por facer sorna e chascarrillos e chistes malos. Pido perdón. Mira, xa que se politizou aquí o tema do IAC 42, eu quero preguntar se sabedes con que cartos se pagaron os abogados que defenderon as familias. Porque fixose chascarrillo e anduvose facendo, politizando a unha familia, quero saber se vos sabedes con que cartos se pagou a eses abogados. Seguinte pregunta. E quero saber se se intercambiou tamén moita información con Pablo Crespo ou non se intercambiou o señor alcalde. E quero saber se ese email ao que facíamos referencia anteriormente foi enviado ou non foi enviado por Rafael Cuíña. Que tiña que falar con Pablo Crespo Rafael Cuíña no 2008? A quen lle chamaban? Perdón, as preguntas que vostede está facendo se refiren ao 2008 son previas ao mandato. Entonces, dígolle que se sigue por ese camiño, voulle quitar a palabra e que vayan as preguntas da oposición do Grupo Popular, o señor Crespo, que me parece que se van referir a cuestións de interese municipal. Vale, pois moi ben. Aquí queda a miña intervención rematada. Tamén agradecerche o teu bo trato cara a miña persona e tampouco tes por que cabrearte porque contigo non iba nada destas preguntas. Estas últimas, deféndete no de Raxo, que bastante tes que defenderte no de Raxo. Non te preocupes. Venga. Grupo Popular. Non hai preguntas nin rogos, non. Vale. Levantas a sesión. Espera que quero agradecer. Bueno, aparte de agradecer todas as cosas que me dixeron, menos eso, porque quería marcharme, invitar a todo o mundo, que sabedes que o 3 e o 4, por si non temos o orgullo, van a chegar unhas invitacións que se van a enviar, pero que se veades que é unha gran festa que ten Lalín, estades todos invitados e esperamos a todos e todas. Todes. Levantas a sesión.